Estás a escoitar un falangullo. Isto é un podcast en galego. Se queres descubrir máis, podgalego.agora.gal. Ei, señoras e señores, amantes do sacrilexio, crimes e masacres, vistes o máis cruel? Celebrar o entroido enterrados en lixo. Bem-vindos, bem-vindas. Isto é o Mal de Olho. Boa tarde, Maldeollers, benvidos ao vosso podcast galego e en galego de terror favorito. Eu son Vampirineda, estou como sempre con Churi Tético, con Miguel do Caixón. Hola, boas. Xa nos quedou, sabes? Fomos bautizados, quedamos así. Hoxe, ademais, temos programa especial, é un programa número 12 da terceira temporada, o último programa do mes da muller no terror, sabedes, cada ano en febreiro pois dedicamos o podcast a filmes realizados por mulleres, dirixidos por mulleres. Hoxe temos un programa un pouco diferente porque non, o sea, vamos falar de filmes, mas de ningún específico. Temos unha convidada, temos connosco a Sara Calvete, veciña de Monte Alto, facendo actualmente un doctorado en comunicación e grande triunfadora na India por ter codirixido e ser co-guionista da curta Cafeína. Boa tarde. Hola, boas tardes. Pois nada, eso. Aquí non é profeta na súa terra, pero na India profeta. Bueno, aquí no FKM levamos 2 premios do público con a mesma curta. Fetus, non? Sí, 2 fetus levamos. Bueno, eu dicir que realmente estou aquí coa fan, o sea, meteronme aquí para tokenizar o programa. Realmente eu non teño opinión propia, estou aquí lendo dun teleprompter que amablemente puxeronme estos mozos, así que imos con isto. De acordo. Pois temos un modulador de voz, realmente non hai ninguna muller. É un señor con barbas, Bueno, pois como sempre, hoxe sí, soa esta melodía. A sección do Dilo. A sección do Dilo, hoxe o Dilo di o seguinte. Lembremos que no episodio pasado non puxemos porque temos esta periodicidade de merda e gravamos cedo, pero publicamos super tarde, bla, bla. Entón digo, boas, Maldeollers, hoxe na sección do Dilo voltaremos a rir e chorar co Jato ou Can. Jato! Imos directamente ás puntuacións. Gañador, Pineda. A imaxen del con óculos escuros tomando o sol na praia de noite e a argumentación sobre a implicación que teñen os vampiros coa causa LGTB foron os motivos que inclinaron a balanza. 3 pontos, Jato ou Can. Hai protestas. Teño que dicir sobre eso do LGTB. Hai protestas. Segundo, Miguel, non se esforzou demasiado, mas é como alumnado listo que aproba sen estudar. Sempre mal dixer. Se queres, podes. Terceiro, Churi, por ser o chapón da aula e defender a súa elección de maneira excesiva e amonestando o teu último lugar. O mal de ollo asignado ao perdedor neste caso será convertilo no rei semental dos recántopos, o cual non é tan ruín, mas ten aparellada a consecuencia de que todo can que se lle cruce tentará montalo.
Nada, sen problema. Pero bueno, sí, tomeime demasiado en serio a túa sección, o dilo. Non volverá a pasar. Apuntamento gato cánido. Se alguén nomease a presenza dos seres hematófagos uricántropos na mitoloxía galega, gañaría directamente o concurso. Eu pensei, non é? Sí, eu cando dixen tamén o de as leis dos licántropos no cinema e tal, non? O da lúa chea ou as balas de prata e tal, que era unha parida, realmente estaba, claro, pensando no folclore, non? E tal. Pero claro, non quería tampouco que quedara super extenso, pero sí que é un erro moi grande igual non ter falado da meiga chuchona, do lobo corredor e tal. Claro, eu pensei, no, pero tendo en conta que tú tiñas a enciclopedia estos seres mitolóxicos galegos, non vamos a abrir ese... Claro, non vamos a abrir ese debate onde non vou emprender unha batalla que sei que non podo gañar, vale? Sí, aí estive un pouco avispado. Gañando puntos de última hora. En fin. Pero bueno, teño que dicir sobre o LSTB que só penso que, non sei, igual ando eu errado, pero claro, é moi fácil presentar un ser abertamente homosexual ou con tal, cando xa é un ser que ti apartas da natureza, ou sabes, cando xa lle roubas toda a humanidade ou a lonxas de Cristo, por así decirlo, non? Ou abrazas o mal, claro, aí sí que pode ser. Sabes, non sei saber a casos no que o vampiro sexa previamente sen ser vampiro, previamente LGTBI e que se convierta en vampiro e siga sendo. E logo as típicas vampiras así lésbicas que están aí, non sei, para a maior parte das veces para agradar ese melón quería abrir eu agora. Claro, están aí a maioría das veces para agradar o público macho heterosexual, bueno, onde Drácula ao mellor é unha especie de proxeneta que están vistas como obxetos. Que decir, non estou tan seguro que seña moi pro LSTB. Xa maticei o asunto dicindo que o último Drácula sí que ten unha relación homosexual co cual podrías entender que é bisexual. E non está feito como para agradar ninguna mirada masculina, cishetero, ni nada desto. Un Drácula. De todas formas, sí que a imaxe de Ángelo con lentes de sol na praia pola noite, claro, é super atractiva. E non descarto que se producise en algún momento tampouco. Por lo tanto, o ranking Jato Can fica da seguinte maneira: Vampirineda, 4 Jatos o Can; Churitético, 3 Jato Cans e un mal de ollo; Miguel, do Caixán, un Jato Can e un mal de ollo. Pouco me parece. En cuanto aos filmes do mes das mulleres no terror, daría a miña humilde opinión de forma resumida sobre os 3. Agora está falando dos primeiros, non dos deste último. Sen mod, filme que mantén a túa atención pois queres saber máis da protagonista. Conta unha historia interesante sen chamar parvo ao espectador, é dicer, sen darlle todo mascado. Dan Mapé. Adoro o cheiro noventeiro que desprende o clima que cría este filme. Ademais, gosto bastante do novo extremismo francés, polo que lle perdoo os erros que poda ter. Titán. Grande filme e grande directora, con poucos diálogos abre moitos temas para a reflexión. Dito todo isto, a sección chega ao seu fin. Para o próximo programa fica a seguinte pregunta para que argumentedes poñendo sempre como exemplo 3 filmes: Gialli ou Fantaterror. Até a próxima sección, Maldeollos. E lembrai, non vos enrolledes con Cadillacs, que son uns malotes e depois non asumen as consecuencias. Bueno, pues musiquita de 1, 2, 3. Gialli ou Fantaterror? Gialli, por favor. Vamos a ver. Que se envolve. Merda. Bueno, nos explicaba antes aquí fora da grabación. Para min o Yalos chegou á excelencia quizáis en algún momento. O fan de terror quizáis está máis relacionado a, bueno, máis cutre en algún modo. Aparte mola moito como díanse os títulos dos Yali. Esa é a miña argumentación. Non vou a dicir exemplos porque coñezo os que vimos allí. Por outra parte, o fan de terror tampouco controla moito, así que... Vale, eu xa me podedes ir dando mal de ollo esta semana porque voume abster de elixir
non está na miña programación interior de... máis que nada porque penso que non coñezo o suficiente de ninguna das dúas vertentes, entón, pois nada, prefiro quedar calado, aprender un pouco máis e elixir máis adiante, pero non entro neste xogo, o dilo nada. Móllate. No. Eu gosto moito de como di Ángelo tamén os títulos dos vamos, neso estoy super de acordo con Miguel. Pero nada, penso que non coñezo o suficiente. Bueno, pues nada, sí, non mola. Ti claramente fantaterror. No, eu gosto máis. Eu gosto tamén do fantaterror. O fantaterror ten títulos que están chulos, vamos, ten un filme tal, e ya ali hai vos, pero tamén hai un pouco traballeiros e tal. De todos modos, eu prefiro ya, ¿no? E así por dicir argumentos un pouco delirantes, non vou insistir nos títulos, son fantásticos e tal. Moi descriptivos. Sino que vou facer este tipo de historias de ex-licenciado en socioloxía e tal, ¿no? Creo que os diálogos reflexan tamén unha época, ¿no? Dunha maneira moito máis nítida que o fantaterror. O fantaterror hai moitos temas que non podo tocar porque se fai nunha época moi determinada, no que eses temas son un pouco tabú, ¿no? Non tanto, en Italia está a época dos anos de chumbo e tes filmes como La policía chiede aiuto, I corpi presentano tracce de violencia carnale e falta un bueno, que refliten un pouco o clima da época, de desconfianza da xuventude cara a policía, bueno, dos problemas que tiña Italia naquel momento, ¿no? Que máis? Necesito decir alguna cosa máis para meter outro tempo. Falta un... terror intenta ser máis como o rollo das pelis da Hammer, non? Bueno, claro, menos original depende do que incluso aí, porque tamén tes incluso do terror español da época, tes incluso filmes que podían pasar por diálogos tamén. Tes, por exemplo, El ojo del huracán, ¿no? Que de onde este logo improvisado que fixemos de Maldeollo, pues está donde aí os títulos de crédito de tal, pero que son coproduccións con Italia. Eu creo que aí no terror español tamén quen influiu moito foi Italia, o sea, foi quen coproducía, ¿no? con España algúns dos títulos, ¿no? que pongamos fantaterror. De todos modos, defendo Yali, pero fantaterror a mí non me parece que este mal, ¿no? Me parece que hai títulos guais. E, non sei, Sara, que dis? É un tema complicado, porque inda que o corazonciño me tire moito polo fantaterror, o sea, por exemplo, aquí temos a Amando do Osorio, non? Que ten pois a triloxía dos Templarios sin ollos e tal, que lle teño un cariño, hostia, que me parece que é estilísticamente cutre, pero que... Repuseron fai pouco no Cine París. Sí, claro, porque de feito, bueno, comentábamolo antes, non? O comezo dunha das películas, non lembro cal da triloxía, é o mesmo comezo de La niebla de Carpenter, non? É que ao final o fantaterror tamén xerou filmes que inspiraron outros filmes, non se quedou nunha serie Z cutre que non saiu de aquí, sino que se exportou. Sin embargo, creo que vou elixir o Giallo, primeiro porque a nivel de estilo me parece a hostia, o sea, o Giallo é visualmente precioso, son unhas pelis que te atrapan. Argumentalmente sí que é verdad que é bastante repetitivo, pero a pesar de ser repetitivo sempre lle busca un pouco as voltas ás cousas. Pero sobre todo vou escoller o Giallo porque a día de hoxe se sigue en debate do que é Giallo e do que non é Giallo, que tamén é a hostia interesante que cos anos que pasaron sigamos aquí debatindo se algún proto-Giallo, se un Giallo, se un semi-Giallo, se é primo ou cruando un Giallo, ou se para a tomar copas co Giallo nada máis. Ese debate tivemos de carallada algún día. Claro, efectivamente. De escoller de Giallo quedaríame con Rosso Profundo, El pájaro de las plumas de cristal y Siete moscas sobre terciopelo gris. Pode ser azul, gris. Gris. Siete moscas sobre terciopelo de algunha cor, pero non sabemos de cal. Tres mosques sota veluto grigio, algo así, creo. Sí, da traducción de Pineda, bien. Anexo, teño un amor da hostia por Suspiria, pero claro, como resulta que igual non é un giallo porque é un proto-giallo, claro.
Ese creo que foi o debate. Exactamente, ese foi o debate. Que sí. Non é un ya. Eu defendo que non, pero creo que fede que sí. Non é un giallo uso, pero ten un montón de cousas que se utilizan no giallo e que funcionan xa en Suspiria. Entón, porque non estea con todas as características perfectas do giallo, tampouco podes dicir que non é. Bueno. Dá para outro outro programa isto. Sí, de todos modos, bueno, eso que comentabas tú do Fantaterror, que sí que, bueno, acostuma pasar que se dá máis valor, sobre todo en Estados Unidos, así, a todo este tipo de produccións que nos sitios nos que son feitas, ¿no? E co Giallo pasa tamén un pouco mesmo, porque, a ver, e Corpe presentar no traches de violencia carnal e Bahía de Sangue son prácticamente slashers, o sea, son antecedentes clarísimos do slasher e eso, bueno, o sea, é difícil escoller un pouco, ¿no? Sí, tamén vou partir unha lanza polo Fantaterror que sí que dun xeito bastante interesante vai evadindo un pouco a censura, non, que existe no país a hora de tratar de esguello temas que non os trata directamente, pero deixa que aparezan así de fondo e con posibilidades, pero bueno, que sí que é verdad que o momento, o sea, a situación social, económica e política de España e de Italia no momento de xerar os giallos ou Fantaterror pois non ten que ver, non? Sí, bueno, pues difícil vai ter o Dilo para escoller aí o reparto de puntos, porque non houve así grandes polémicas. Bueno, mal de ollo penso que gañe o... Pero Dilo puxo complicado, porque tamén colleu dúas cousas, é dicir, non estás... Non, claro, non é non é como Gato Can, que claramente... Claro, que estás tocando fibras aí que tocan sensibilidades polos dous lados. Sí. Bueno, pues eso xa, obrigado como sempre o Dilo pola súa sección e nada, bueno, como comentamos temos un programa especial, vamos falar de diversos temas que tocan o papel da muller, os estereotipos que lle afectan, bueno, toda unha serie de temas relativos á presencia da muller no concreto no xénero de terror. Isto será pues, depois da primeira pausa musical. Así que, nada, deixamos con esta pequena pausa e volvemos de seguido.
Pois, lembremos, estamos no programa número 11, ou 12. 12. Antes dice 3-12. No 12, sé, 12, sí. Si antes dixen 12, vai ser 12, ¿no? Vou defender eso. Programa número 12, a terceira temporada de Mal de Ollo, lembremos, especial Woman in Horror Month, mes da muller no terror. Eu, bueno, aproveito xa que está aquí Sara para preguntarche se ti que opinas de que haxa un mes dedicado á figura da muller como directora. É preciso telo ou é como o feito de telo é como manter nun curruncho as propias directoras en sí? Iso é un temazo, a cousa é que creo que é necesario, o sea, creo que está moi ben que haxa espazos específicos para darlle visibilidade ás directoras. Que acontece? Que isto debería existir mentres non haxa unha representatividade real, sabes, mentres as mulleres como directoras e como realizadoras non teñan un papel visible dentro da filmografía xeral a tratar. Entón, que haxa este tipo de propostas pareceme ben. Agora, se esta proposta en vez de vir de aquí ven pois non sei, do Agadic ou das Industrias Culturais da Xunta que seguen financiando un tanto por cento de proxectos moito máis elevados dirixidos por homes, que cando unha directora comeza a ter cargas familiares din, millor esta rodaxe non a leves ti porque claro, a familia o tal, seguimos a día de hoxe con un montón de impedimentos. En febreiro, por exemplo, tamén é o 11 de febreiro, Día da Muller e da Nena na Ciencia. Por qué? Para visibilizar que existen científicas, porque seguen sendo as mesmas problemáticas, porque a xente que estuda nun campo non estuda os referentes femeninos dese campo, é dicir, aquí hai un proceso de borrado histórico das artes, das ciencias, do papel da muller en xeral, no mundo onde vivimos. Entón, reivindicalo sempre é necesario. Agora, tampouco quero que haxa xente facendo negocio con estas reivindicacións. E tamén é moi sinxelo decir, non é necesario, claro, se viviramos nun mundo ideal, pero que tampouco sería necesario traballo asalariado, que non sei como decir, no mundo ideal estupendo, non faría falla. A día de hoxe, creo que sí. Tamén se digo depende quen o faga, porque hai xente que apoiaría e xente que directamente boicotearía. Sí, bueno, isto é un tema que de feito levamos un pouco todo este mes. O tema de que, bueno, digamos, o grupo que iniciou este tipo de iniciativa, pues como que se desentendeu agora dela, non quero seguir máis. E bueno, era un pouco, habría un pouco ese tema tamén, ¿no? De non era preciso de calle febreiro as mulleres. Claro, porque falábamos tamén que en Sitges hubo moitísimas óperas primas de directoras e tal, e logo tamén dicíamos que nos os filmes que traemos sempre aquí, pues están dirixidos por homes. O que comentábamos era en plan, bueno, básicamente porque é o que dicía Miguel, que tiramos de filmes igual de fai moito tempo e había unha maioría aplastante, non? A presencia da muller dirixindo terror ou ciencia ficción ata hai poucos anos escasísimo, o sea, segue sendo escasa, o sea, quero dicir, creo que agora mesmo non sei se mudaron un pouco as estadísticas, pero hai uns anos de todos os filmes que se producían no Estado español, creo que era dirixidos por mulleres un 7% ou algo así. Igual me estou trabocando nos datos, e non era un 7, era un 10, ou non era un 7, era un 5, pero me refiro, segue sendo unha proporción moitísimo menor. Outro dato, a hostia de interesante, non é só que haxa poucas mulleres dirixindo, senón que moi poucas repiten se a primeira película non vai moi ben, o sea, se non eres unha crack. O sea, quero dicir, se tires un paisano medio bueno, medio mediocre, e a primeira peli te sai mal, a resposta vai ser de, bueno, a seguinte sairá millor, non te preocupes. Se eres unha tipa que dirixa a súa primeira película e sai mal, porque pode pasar, para decir, é que non vales, non? O sea, non sei se directamente se fala nesos termos, pero é a tendencia... Esa é a tendencia estadística, claro, cando chegas a un posto de responsabilidade non a podes cagar. Porque, bueno... O sea, digamos como que o nivel de exigencia é moito maior no caso de que unha muller chegue a... Moitísimo maior, moitísimo maior. Bueno, pues nada, por reconducir un pouco o tema tamén relativo a da muller, tamén queríamos un pouco preguntarte un pouco polo teu campo de estudo, de intereses, ¿no? E así un pouco das cousas que nos enviaste así para ver e tal, falas de dunha teoría de tres campos, ¿no? De tres cortes, perdón.
Bueno, que consistiría isto? Un pouco así. Isto é unha pedrada. Isto é unha pedrada grande que está xurdindo, está todavía en construción, non é unha... Ni sequera unha pedrada rematada. Todos oídos un pouco no proceso de tese, non? Pois a hora de investigar, a mí me interesaba ver os xeitos de despedazar o corpo humano no cine. Claro, entón isto é unha cousa como moi extensa, non? Que, joder, como podes racionalizar, non? Como podes organizar algo tan amplo. Entón aí cheguei, o sea, con dúas preguntas, de aí xurdiu a teoría, non? Por que o corte do corpo humano, non? E diste, joder, pois porque o tratamos dun xeito específico, o corpo humano no cine, o sea, atos nomes dos planos cinematográficos van en base ao tamaño por onde cortas o corpo dunha persoa. Entón, joder, dende unha perspectiva pues, antropocéntrica, tendemos a organizar o cinema en base ao corpo. E despois, dime de conta que me resultaba moitísimo máis interesante estudar como se cortan os corpos feminizados. E o por qué? Ese é outro tema. Porque, o sea, creo que teñen un tratamento especial a hora de traballalos no cinema. Ata agora, sí que é verdade que a maioría das películas de ciencia ficción e de terror, que son cos que traballo eu, estaban dirixidas por homes. Aí, pois, eu que sei, recollendo teorías como o male gaze, non? A mirada masculina de Laura Mulvey ou este tipo de teorías, pois, xa te faz unha idea, non? De como se está traballando o corpo feminino nesas películas. E como organizar todo isto? Pois, dixen, bueno, pois 3 cortes. O corte da realidade, é dicir, como plano cinematográfico segmenta ese todo da realidade para o que está en campo e o que está en fora de campo. O corte do plano, ou entre planos, ou a ausencia de corte de planos, é dicir, da narrativa interna, non? Da montaxe interna da película, e logo o corte da carne, o que é o corte físico en plano da carne en sí, vamos. Sí. Esa é a estrutura xeral, é como unhas bonecas rusas, non? Que se organizan así, e a idea é que con isto se poida analizar, pois, que poida ser unha ferramenta que se poida aplicar a moita metraxe audiovisual diferente. Non que a mí me está funcionando pois coa ciencia ficción e co terror cunha mostra que eu escollo, porque me sai a min daí, non? Porque ao final estou escollendo eu completamente subxectiva, pero que se poida utilizar para un análise xeral de outras películas. Vale, e entón, digamos, tes o corte recapitulando así, tes o corte da realidade. Sí, eu te chivo, non te preocupes. Realidade, corte do plano fragmentarismo e corte da carne. Corte da carne. O corte da realidade, isto en que consistiría? Claro, a maioría da cinematografía, se queres te poño aquí, que teño aquí chuletilla. Claro, é o xogo entre o que está en campo e o que está en fora de campo, non? É dicir, o que ti escolles que saia no filme ou non. Que ocorre? Que este tema xa se estudara moitísimo na pintura, todos a hora de moita xente que estudou en historia de arte e pintura xa fixo moitísimas teorías ao respecto desto. As teorías da pintura se herdou a fotografía e as teorías da fotografía se herdou o cine. Entón partimos un pouco da simbiótica básica que se utilizaba pois eso na foto e na pintura, e podería utilizarse o mesmo, é dicir, a imaxe nun principio se entendeu a imaxe de foto como algo mimético, non? Como que cando ti tirabas unha foto era unha representación exacta e real da realidade. Pero claro, isto é un concepto un pouco naif, porque con moi pouco tempo despois do uso da fotografía, a xente entendeu que a realidade da foto non é real, sino que se pode modificar, que ti na fotografía podes sacar o que ti queiras. Entón aí chegou o concepto da imaxe código, non dunha imaxe convencional, o sea, que é un código de comunicación. E a partir de aí se xeran tamén as fotos e os planos según que ti queiras representar. Entón, partindo da base de que nin a fotografía é real, que vamos a dicir da ficción. Entón, xa por centrar no cine de terror. O cine de terror e de ciencia ficción, eu identifiquei algúns mecanismos a hora de facer a toma, fragmentando conscientemente a realidade, porque ás veces se pensa que por unha cousa estética, non simplemente do plano gústame así ou gústame asá e dejo isto fora de campo, pero sobre todo no terror hai mecanismos que operan en casi todas as pelis de terror. Por exemplo,
el fora de campo, ¿no? Lo que queda un ruido nun fora de campo, nunha película de terror, non está presente, pero está presente na realidade filmada. Ou co enfoque, no? Que deixas fora de foco e de repente está a persoa protagonista e por trás lle pasa algo en fora de foco que non podes ver. Eso tamén se utiliza a mesma... Ou logo o código lumínico, o sea, a sombra, os contraluces, esta monstra que non se lle ve porque está metida nunha sombra. E claro, como estamos no mes da muller no terror, decidín escoller exemplos desto, que esta primeira parte, sobre todo, buscar exemplos se poden buscar, pero é tan utilizado que ás veces é un pouco reiterativo, non? Buscar exemplos concretos. Pero a mí se me ocurriu, por exemplo, que no encuadro no fora de campo, por exemplo, una chica vuelve a casa sola por la noche, ¿no? De Ana Lilia Amirpur, perdón, é que eu son das que pronuncio de Leuce, sabes, das que fatal. Son o contrario a Pineda a nivel pronunciación de títulos e nomes. Esa pelea tratamos aquí. Claro. O segundo, o terceiro, non? Foi a primeira invitada, quizá. Sí. Claro, esa película traballa todo o rato con iso, non? Traballa co espacio vacío, co espacio negativo, con que ti esperas que vai pasar algo nunha rúa baleira, que isto tamén é outro temazo que sai a colación que falábamos antes, que como se utiliza dende que hai mulleres dirixindo no terror, moitas veces xa non se xere ese terror, que tamén, non? Pero en bosques oscuros, en cementerios, en psiquiátricos abandonados, sino que se fai moito terror nas rúas, nos coches, en sitios onde... No espacio cotidiano, digamos. Claro, no espacio cotidiano, e, home, creo que está claramente vinculado a violencia sexual, non? Bueno, no caso desta película está clarísimo, non? Pero esa utilización da rúa e do espacio baleiro como que de feito pos na espera ao público e consigues moitísima tensión, porque te dices, vai pasar algo, estás segura de que vai pasar algo, e inda que o saibas, poño sempre de exemplo, sabedes a película esta de un condenado a muerte se ha escapado? Sí. Bueno, é unha película dun tipo que se escapa dunha prisión o que o teñen ali os nazis, e a película chamase Un condenado a muerte se ha escapado. Obviamente, ao final da película o tipo escapa. O sea, é de... O título é moi claro, moi Claro. descriptivo. E ainda así te mantén a tensión toda a película, pensas que o van espiando toda a película. Entón esa espera, ainda que saibas que vai pasar algo, te sigue poñendo, ¿no? Esa tensión. Outra que onde pasa tamén en Titán, de Julia Ducournau, en Titán, cando ela vai pola rúa e ves que a vai seguindo unha persoa, no? Esa persoa está en fora de campo, escoitas só o ruído, pero tamén esa ameaza, non? Que está aí. E aparte eso que é máis terrorífico, porque ao fin e ao cabo son espacios máis familiares para todo o mundo, non? É moi complicado igual estar nun manicomio abandonado e tal, pero nun garaxe calquera pode identificar ese medo, non? Sí. Claro, despois, para non enredar moito, quedaría o enfoque e a profundidade de campo. Atopei un exemplo, revisando en pelis así, por exemplo, no remake de Rabbit, das Soska Sisters. Nosas amigas. Sí. Coñezas personalmente, son moi chiquiñas. No. Creo que fan un cameo na peli elas. Porque aparecen dúas irmás un par de veces, eu creo que son. Sempre aparecen, sí. Claro, digo porque as vin e dixen, han de ser estas, pero non estaba segura porque non as vin en foto. Pois hai un momento que, hostia, que como cando se invirte, non, o papel, que vai un idiota, que creo que se chama Billy, que é un subnormal que sai do bar e se dedica a acosar mulleres pola rúa, non? E vai o tipo aí todo enchido pola rúa, e no fondo, non, en fora de campo, en fora de foco, vai Rose, vai a prota, non, que xa vai seguindo pola rúa, pero que ela é a ameaza, non? Ela é a que vai perseguindo a él, desenfocado, el pasa, ela sigue o camiño, non? Pero que sí que se utiliza, non, como para non ver claramente ese monstro, que, bueno, como é a prota, entendes que vai ser ela, non? Pero non o ves moi claro. Por exemplo, de código lumínico, sabe cando xogas coas sombras, cos contraluces. Isto vende moi atrás, quero dicir, as pelis, o que se ti pensas no Nosferatu, non, ou no vampirismo, tal, ou a utilización da sombra, ou tal. En Jennifer's Body pasa varias veces. O sea, na película de Jennifer's Body, de feito, unha das partes supostamente máis gore da película, non, que hai charros de sangue que chegan ao teito cando mata al Justin Bieber este del Mercadona, que non sei como se chama, un
bueno, un gotiquillo, non é un Justin Bieber, é un gotiquillo así do instituto que o leva a unha habitación e tal, e o mata ali, todo vese nunha sombra, como se fora... A mí me lembrou bastante a Muller Pantera, ese momento. Espero que sí que se utilizan esas cosas que ves, pero que non ves. Hai un corte da carne, o sea, todo isto ser bonecarrosas ven o mesmo, non? Ti estás vendo violencia, pero non a estás vendo. Como representas, digamos, no plano, non? Claro, o sea, non a estás vendo. Estás vendo unha violencia, pois eso, a través dunha sombra. E despois, a hora de falar deste corte, aí non atopei moi bons exemplos, porque falaba tamén de cando a ameaza está, pero é incorpórea. Eu sempre puño o exemplo de Predator e do Home Invisible, da última do Home Invisible esta bueno, que a protagonista, nunca me sabe o nome desta moza. Sí, a do xogo da criada. Sí, a do conto da criada, sí. O xogo da criada. Nesa peli, que ademais traballa moi ben o tema, non, de que ele é un acosador e tal, e fai que ela ingrese nun psiquiátrico e como xoga mentalmente con ela e tal. Tamén xoga moito cos espacios negativos a peli. Moi boa esa peli. Non esperaba unha merda e flipoume. Sí, é destas pelis que as colles como con noxo e ao final rematas vendas con algo con cariño. A mí tamén me gustou. A ver, a mí me tiña boa pinta, pero a verdade superou as expectativas, verdad. Me mola o enfoque do tipo ultra posesivo. Claro, en eses casos serían como ameazas que están aí incorpóreas, pero que están, o sea, que non é que estean fora de campo representados mediante sombras, senón que son transparentes, ou bueno, que directamente o ollo humano non os pode percibir, non? Ambas as dúas personaxes teñen unha camuflaxe, que claro, isto tamén está moi vinculado, agora xa me solta a miña pedrada, non? Pero os seres humanos vemos realmente mal, o sea, vemos moi mal. Vemos unha parte limitada do espectro que existe, e de feito vemos tan mal que se non miramos mal non habería cine, porque directamente existe cine pola persistencia retiniana, o sea, nos pasan 24 fotos rápido e pensamos que se moven, pero se miramos perfecto claro, ou non sei, non vemos nin de infrarroxo para abaixo, nin de ultravermello, nin de ultravioleta para arriba. E estes personaxes xogan con iso, non? Coa parte que non ves e como se camuflan. O máis parecido que atopei en películas dirixidas por mulleres, terei que seguir investigando, non? Para este corte, nas películas de bruxería moitas veces se utilizan cousas parecidas, non? O referente máis claro que atopei foi en Suspiria, por exemplo, as bruxas teñen un contorno, non? Que fai un pouco mesmo efecto de Predator, non? Que meten así unha cosa e diste, está aí, pero a prota non ve a persoaxe. E creo que en The Love Witch, se non me equivoco, pasan cousas parecidas, non? Hai esas presencias igual transparentes, bueno, translúcidas, porque algo se ven, pero que bueno, que sería eso tamén o corte da realidade, non? Sí que isto facían como era xente con estes traxes como para incorporarse no croma. Sí. Eran varias veces, o repetían varias veces, por eso ese efecto de Predator que como que vai movéndose, vai deixando un halo. Si eran como varias veces alguén con ese traxe de croma. E na última do Home Invisible, de feito, tipo enxeñeiro óptico, o sea, tipo xera unha camuflaxe usando exactamente pois algo similar, non? Se supón que son, non é que desaparezas, só é que eu non te podo ver. Chico, como a vez pantallas e cámaras, que como que a pantalla dun lado digamos que ensina o que está a cámara da outra parte gravando. Sí, pero bueno, na tecnoloxía e tamén son claro, nanocámaras en nanopantalla. En vez de tomarte un tónico que che fai invisible ou tal, pois aquí en GoldenEye foi unha cousa destas, unha de James Bond ten un carro invisible que cando dis tú esta franquicia non vai a ningún sitio. En GoldenEye creo que sí. GoldenEye ainda era Pierce Brosnan. Sí, a primeira. De feito hai unha empresa, creo que norteamericana, que xa xerou unha tela que é capaz de facer iso.
Non sei como é o funcionamento, pero está xa colgado por internet vídeos de como usan o prototipo. Non sei como funciona, pero existe xa o futuro está aquí. Sí. Eu vi unhas fotos, de unha especie de capa, non? Que grava o que está atrás de ti, non sei como funciona, non teño ni idea de como funciona. Sei que unha TEA perfecto, pero e a están ofrecendo xa para usos militares, claro, obviamente. É unha empresa privada. Como a capa de invisibilidade de Harry Potter. Ese estilo, supoño, ese estilo. Boa referencia cruzada. De nada. Estoy aquí para ser. Vale, pues entón, este sería o corte da realidade. Sí, este sería o primeiro dos cortes. Que me queda? Sí, perdón, que falando do tema da rúa e da violación, eu facía moitísimos anos que non vira Jennifer's Body, e hai un detalle que me encantou, non? Que cando se levan a Jennifer, non? A banda esta de tal, obviamente parece que vai haber un abuso sexual, ela non aparece, a amiga dela vai falar co seu mozo e lle di: ¿qué modelo de coche llevaban? Le dicen, yo que sé, un modelo violador del 89. O sea, quiere decir que esto tamén son cousas, para min polo menos, este tipo de coñas en Jennifer's Body hai varias, non? Que dis ti, non sei por que me dá que hai unha muller dirixindo isto. Ou non sei por que me dá que hai unha muller facendo este guión. Claro, que é a mesma guionista de Juno, non? E dis ti, non sei por que me cheira, por certo, esa señora fai uns guións maravillosos. Pois sí, de feito non representa unha violación en sí, pero te queda clarísimamente que houve unha violación. É unha metáfora nada traballada dunha agresión sexual. Sí, o sea, dunha agresión sexual en grupo. Sí, verdad. Últimamente falamos moito de filmes que son, digamos, teñen unha mensaxe feminista, pero que é demasiado directo e queda moi tosco, moi digamos, non contan a historia a través das accións, contan a historia eso con uns discursos moi abertos un pouco subtextos, como moito discursivos, non? Moito. Pero a min as pelis de puro proselitismo tamén me molan. Hai que adoctrinar. Joder, hai que adoctrinar. Pero sí que é verdade, o sea, hai varias tendencias, lóxicamente, e cantas máis mulleres haxa facendo películas de terror e de ciencia ficción, máis cosas vamos a topar. O sea, de feito xa son os exemplos que escollen un pouco para ilustrar os cortes. Hai estilos completamente diferentes e aí sí comezas a ver, decir, bueno, comeza a haber algo, non? Temos aquí diferentes feituras, diferentes estilos, pero moi jodidamente diferentes estilos. Claro, haberá algunhas que traballen as cousas dun xeito, pois eso, cun proselitismo máis claro. Igual que hai series, por exemplo, agora hai bastantes series que teñen bastante que levan ese tema discursivo tamén moi directo, e logo outras películas pois que utilizan a metáfora ou que te dan ou que simplemente te comunican a través da raiva, non? Hai tamén moitas películas ata o momento, tamén houve unha época que estaba bastante de moda, que simplemente contabas, saíndonos un pouco do terror e da ciencia ficción, non? Pero que contabas historias bastante dramáticas de persoaxes moi fortes que te facían empatizar, non? Con esa injustiza e a través dese revulsivo sí que conectaban, empatizaban. E ademais que o típico machirulo non colle a sutileza, seguramente. Pois probablemente non, incluso sen seguir tan a exemplos de non sei que, ahora só hacen filmes de chicas e non sei que, non? Bueno, ainda outro despois día, de 100 e pico anos de historia de cinema, pois tampouco pasa nada, non? Non sei. Vira un vídeo do argentino de Nicolás Amelio Ortiz que analizaba o masacre de Texas, mas original, o de 1970 e algo, non? E falaba dunha cousa un pouco na liña de isto do temor ao abuso sexual, a violación e tal, non? Que non me quedara con ese detalle, sabes? Vi un filme 1000 veces e tal, e depois da primeira morte de Leatherface, o tipo que lle dá con martelo na cabeza e tal, non? Que claro, ten a compañeira fora por ali, polo campo e tal, non? E está como nunha especie de, bueno, destes bambans que teñen no sul de Estados Unidos, son amplios, non sei que, non? E no Porsche. Sí. E entón que... Sí. E
e entón que se levanta e vai para casa, non? E entón, por unha parte tes, bueno, que está grabado por un home, no sentido de que, bueno, hai un contrapicado que básicamente enfoca o cu e as pernas da tipa, non? Pero que tamén consigue outra cousa, non? Que ela se vai aproximando a casa, non xa sabemos que está a ameaza dentro, que hai un señor que mata xente, non? E que está grabado de tal maneira como que ela se está, o sea, como que a casa está envolvendo, sabes, que se está comendo, vamos, a tipa, ¿no? E entón que o tipo que argumenta, o que defende e tal, é que nos xa non tememos tanto, o sea, tememos porque a vai matar, ¿no? Sino que ademais tememos agresión sexual conseguinte, sabes, que non se produce tampouco, o que nos vexamos no plano non se produce. Pero que nos inconscientemente o que estamos temendo pola seguridade sexual desta muller, ¿no? Ti crees que eso está grabado con esa intención? Pode ser, non sei. Igual o plano sexualizador é o que fai... Pode ser que sea o trigger que te tira diso. Agora, tamén, non sei, agora mesmo non teño ese plano, non, nin esa secuencia na cabeza, vai tempo que non a vexo. Pero que ás veces tamén analizando os filmes nos montamos unhas pallas mentais increíbles que moitas veces a persoa que estaba dirixindo e realizando iso decía é como todo isto, o exemplo máis claro, por exemplo, na Dilixencia, na de Ford, claro, a Dilixencia vai cambiando de lado, non, a hora de ir de facer o camiño. Entón, claro, un montón de críticos, hai un montón de señoros da crítica coa corbata apretada e tirando de garabata para arriba dicindo, claro, eso significa como están perdidos en la metáfora de tal en Estados Unidos, esa situación de inseguridade que fai que vas sen rumbo, e a realidade era que se llesía a luz no deserto e John Ford grababa para onde podía gravar simplemente por cuestións de luz, e que aí o plano ao non ser digital non se podía invertir porque levaba o enganche dun determinado lado, creo, e por iso esos planos non levan ese raccord de dirección. Quedou ben? Sí, toda a palla mental posterior creo que é unha palla mental posterior. Entón isto temos que, o sea, a mí me gusta collelo con un pouco con pinzas estas cousas, porque algunhas poden ser ou... Sí, que as propias directoras ou directores teñen que flipar cos análisis que fai a peña dos seus filmes, no, que eso quería era eso. O propio David Lynch o dicía que moitas desas cousas raras que metía era por joder. Vou meter isto a ver que pasa. A ver o que di a xente, claro. A nos pasou unha cousa moi curiosa. Eu recibín un email dun festival onde nos seleccionaron, non sei se foi no Brasil ou algo así, con cafeína, e foi no 2019, no? No, 2020, bueno, recén comezado o tema pandemia, non? 2020, que xa estou máis perdida en... 20 de febrero, marzo 2020 nos confinaron. Estreámola a finais de 2019 e no 2020 nos colleron un festival en Brasil. E claro, ao final da curta, unha da tipa se ten que quedar na súa casa, non? Hai unha grabación de que o goberno non pode garantir a súa seguridade no exterior e todo isto, non? E a mí me mandou un mail un señor do festival dicendo que lle impresionara ese xeito, non, de adiantarse a situación de seguridade pandémica e tal, porque claro, sí que é verdad que había un montón de xente dicindo que unha pandemia podía vir e tal. Eu, claro, con todo o amor contestelle que non sabía de que caralla me estaba a falar, o sea, que simplemente que de feito era un guión escrito tempo antes e que nese momento non estábamos, en tal caso, pois podía ser unha lixeira crítica ao mecanismo estatal, non, e tal, pero non en absoluto tiña nada que ver con a pandemia de coronavirus. Eso me refiro con esas pallas mentais. O outro caso que me atopei, e xa poño o último exemplo, que era unha tipa que analizaba unas figuras que aparecían en un programa español, non me lembro de que época, unas figuras extrañas, xeométricas, que aparecían, que simbolizaban non sei que, eran os rombos da tele, de recomendación, o sea, de idade. Filme de adultos. Exacto. Ela, como aparecían de cando en vez, dicía, porque cando a autoría, cando quixo poñer esos rombos, quería decir que non sei que. Claro, tamén facer iso é unha cagada, o sea, ti cando teorizas sobre algo tes que o sea, non vale todo, non? Está o caso mítico de que bueno, que sea a medias, porque o propio Romero tamén o matizou, pero da Noite dos Mortos Vivos, ¿no? A propia elección do protagonista como un afroamericano e tal,
el dicía que simplemente era o mellor, era o único actor que tiña, ¿no? O sea, el non tiña esas paranoias. Que todo o resto son amadores, ¿no? Son tal, e era o que mellor tal, pero non estaba escrito para un home negro, ¿no? Bueno, pero ainda así... Depois o que pasa que o tipo sí que matizou depois dicindo, bueno, mira, os 68 e todos éramos esquerdas e claro, de feito na súa triloxía sempre son homes negros ou mulleres as protagonistas. Claro, o sea, quero dicir, sí, non os coiches pois igual non te diches conta no momento, pero sinceramente non mo creo. Se ti a finais dos 60 en Estados Unidos puxeches un protagonista negro que acaban matando un montón de homes brancos o sea, os zombies e logo lo matan un montón de homes brancos en Jauría, non me creo que ti en ningún momento dixeras ai, esto ten un doble sentido sabes, o sea, non mo creo, sobre todo coas fotos finais de... Claro, non mo creo, é que non mo creo. Sí. Eu creo que aí Romero estaba troleando a xente. A ver, en serio, que eu tiña 9 anos cando vi ese filme por primeira vez, ¿no? E eu pensei, a mí este filme me está querendo dicir cousas, máis algo de tal, Claro, o sea, joder, é que directamente non mo creo, non sei que filme era de Kurosawa, pero tamén resulta que era un drama histórico, non sei que, facía moitos primeirísimos planos, non? E claro, tú dios, claro, porque eses planos representan a angustia, non, das personaxes e tal e cual, e cando lle comentaron o tipo diso, non? O que pasa é que se abría plano, salía un avión, ou saía, pues non sei, autoestrada por detrás. Claro. Sí, que, a ver, que ti tomas tamén as decisións que tes un estilo e precisamente co que tes xogas cunha idea, non? Para iso realizas, pero sí que é verdad que ás veces temos unhas pallas mentais brutais sobre cousas que non teñen nada que ver. Sí, moitas veces na hora de crear ti chegas a un punto cunha certa sorte ou porque non te queda máis remedio. Moitas veces por eso, por ese detalle, ese momento, esa situación, creas o teu propio estilo porque a xente coñécete por esas cousas. Al final estás facendo unha obra de arte con unha serie de limitacións, non? Sí. Que adaptar normalmente con moitas. Sí, non claro, te financia ninguén con moitísimas. Se fose quizáis con un presuposto ilimitado, sería de outro modo. O farías de outro modo. Se todas as películas da historia do cinema tiveran presuposto ilimitado, ou ben xa hai unha conciencia política estilística concreta detrás, o sea, ou ben eres Movemento Dogma ou ben eres Nouvelle Vague ou algo así que tes moi claro o que queres, ou moitos filmes non terían nada que ver co que son. Moi posiblemente. E co que nos gusta velas. Moitos filmes que digo, o feito de ter un presuposto moi asustado saca o mellor da... Sí. Sí, e ao contrario tamén, ¿no? Hai moita preguiza tamén en orzamentos enormes, ¿no? Moitas veces. Bueno, plano. No, corte de plano. Sí. Corte de plano. Vale, segundo corte. Corte do plano ou entre planos ou ausencia do corte do plano ou fragmentarismo dentro do plano. Fragmentarismo dentro do plano, que a liña esta que divide a tela en dous e hai dúas accións. No, simplemente que ti podes facer ter varios puntos de interese, non? Nun plano sempre fragmentas de algún xeito. Pero creo que o máis interesante aquí se hai corte ou se non hai corte, non? Estamos falando sempre de terror e de ciencia ficción e sempre falando de momentos violentos, o sea, que de momentos onde existe corte da carne. Claro. Serrar oso e músculos. Claro, o que pasa é que só aparece no último dos cortes que é cando é visible, non? Entón, neste caso, hai exemplos de montaxes opostos, ¿no? que sirven un pouco pois para explicar. O sea, por exemplo, algo que triunfou moitísimo no cinema, que naceu pois en Hollywood e todo, o sea, bueno, realmente naceu en Rusia, pero Hollywood foi como que máis aproveitou, o tema do efecto Kuleshov nos planos, non? Entón, a hora de traballar, pois podemos pensar, para centrarnos na típica escena da ducha de Psycho, non? O sea, son 52 planos en 45 segundos. Deben de ser os planos máis famosos ou dos máis estudiados da historia do cine. O sea, está teñen documentais propios, libros propios. É unha barbaridade. Por qué? Porque hai 52 planos onde se supón que a unha muller a coitelan e non hai ninguna coitelada.
O sea, calquera persoa que vexa esa secuencia vai dicir que pasou aí un montón de puñaladas, esas puñaladas non existen. Logo sí que é verdad que se recrea, non, co cadáver, o sea, co posterior, que sería un pouco la huella de lo real, non? E tamén, falando antes a matanza de Texas, tamén hai pouca sangue, o que falábamos outra vez. Hai bueno, a rapaza esta que... Pero bueno, non sei se non sería este caso exactamente, senón que xogaban co tema de cando ela é empalada nun garfo destes de tal, que realmente o único que se enfoca é como que hai un cubo debaixo dos pés, pero ela non está sangrando, é dicir, o teu cerebro que claro, fai sangrar. Claro, claro. Pero eso é efecto Kuleshov, o sea, xogando a tope, o sea, están os rusos aí dándolo todo. A cousa é que revisando un pouco, non, para adaptar este exemplo a directoras, porque de feito poñer como exemplo a escena da ducha de Psicosis é un pouco como caduco, non? En plan de sí, tío, todos sabemos esta escena, coñecemos todas, está máis estudada que Dios. Entón, o que pensei é, claro, isto realmente fíxose moi famoso e de outro xeito se foi utilizando en case todos os filmes. O sea, entón, por darlle unha volta un pouco, collín o exemplo, o sea, Mary Harron, cando dirixiu American Psycho, American Psycho xerou unha polémica da hostia, pero realmente revisando non hai cortes en plano, o sea, non hai nada, todo xoga exactamente o mesmo xogo que Hitchcock, o sea, é moi americano rollo, o sea, me refiro tanto como a realización de Mary Harron é unha montaxe invisible de manual, é americano a máis non poder, que quer decir, esa película gústame, é dicir, agora de realización non me parece a máis brillante. No, eu creo que aí xoga moito coa construcción do personaxe, é xa un tipo que cae mal, que sabes que é un psicópata, que sabes que a mí non me parece un super filme de como está feito, pero sí que lembro cando saiu non me molou moito, volvendo a botarlle un ollo ano pasado, que falamos dela no mes da muller e tal, sí que me chamou moitísimo, bueno, gustoume moitísimo máis. Claro, e ti pensas nas escenas máis brutais desa peli, non unas que ti lembras como máis brutais, e eu revendo, o sea, porque tiven que poñelo, porque claro, o efecto Kuleshov foi moi jodido, o sea, esa montaxe moi jodida, porque ti en Psicosis tens que mirar para ver que non hai coiteladas, pois nesta peli te pasou mesmo, non? Ti colles e dis, joder, que acoitelaba un mendigo, non? Que era o primeiro, así co que pagaba a rabia. Isto como está? Non lle colles, estálle cortando plano directamente por riba ou está coitelando para baixo e ti estás vendo as caras, o sea, non hai corte en plano. Salpicadura o do compañeiro do curro que ten este punto de humor negro, non? Que o leva a súa casa, tal, non sei que, bailalle, ponse a gabardina e colle un hacha e ti na túa cabeza que tes un plano onde lle fende o hacha na cabeza. Eso tampouco existe, non existe, non se ve. A cena da motosserra mesmo, non? A motosserra, tira a motosserra e ti xa ves o cadáver, o sea, ti non ves o da cama, cando está cunhas prostitutas e tal na cama e todo o rollo, que pasa? Estás embaixo da manta. Pero, por exemplo, si sería un tipo de fragmentarismo, ¿no? Por exemplo, estás tapado cunha manta, o sea, estás en plano, pero estás fora de plano porque estás tapado. El sai coa cara ensanguentada, escoitas berros, pero ti tampouco ves como lle arranca ningún trozo de carne, ¿no? Esta é a cousa moi aséptica. Os americanos son moi así tamén, non? De facer historias como moi brutais, pero logo realmente onde está a chicha, non? Onde está o... que logo veremos outras pelis onde o contrario, non? De a peña se recrea, non? Con el temita de os cortes ou tal. Sí, pero a mí a veces me parece máis efectivo a hora de sentir o arrepío e tal, quizáis a ausencia dun plano directo, sabes, fai que a miña mente se nere o pior do pior, non? Sí, eu penso mesmo. Bueno, eu imagino, non sei, isto vira, bueno, unha intervención que fixeras para o festival este de Fantael, sí. Que dicías que en todo caso... Perdón, Fantael, se ainda non vos mandei o capítulo, perdón. Desde aquí un saúdo a Fantael, sei que nos estarán ouvindo. Perdón, chicos. A cuestión é que tú dicías que en calquer caso tanto facer explícito ese tipo de lesións de tal como ocultalas, ¿no? Que respondía un pouco a mesma lógica, ¿no? A distanciar o espectador da violencia, digamos, ¿no? Claro, que realmente creo que no caso en que non queiras ensinar o corte da carne,
telo que traballar de outros xeitos, non? Si queres que o espectador empatice. E ainda se hai mecanismos de distanciamento. Nunca te importa o mesmo cando morre un secundario que cando é a morte dramática dunha persoaxe importante na historia, non? Isto xa é por achegamento empático. Despois tamén, claro, que acontece que cando se empezaron a facer estas cousas, tamén foi nun momento en que o cinema estaba comezando, o sea, o código Hays xa se esmendrellara por propio peso. Entón os cineastas, porque daquela a maioría eran homes, por certo, porque daquela época non atopei nada, o sea, é terrible, o sea, da época da que estou falando agora mesmo non atopei a ningunha muller dirixindo, a ningunha. Se alguén sabe de algunha, por favor, atope. Eu sei de algunha nos anos 70. E eran todas, traballaban para a factoría esta, para Corman. Vamos. Claro. Pero dirixindo elas os filmes e facendo cape nos 70. Sí. Claro. Finais dos 60, por exemplo, é imposible, non atopei nada. Atopei moitas axudantes de dirección, atopei moitas montadoras, atopei algunha guionista, pero directoras non atopei. Sería interesante buscar algunha para ver a referencia, non? Pero estamos no momento en que o código Hays xa se foi a tomar viento, entón a xente dixe, bueno, un poquinho de manga ancha, pero ainda se hai un montón de autocensura, non? Joder, non vas poñer X cousas porque te van categorizar como X, te van a fundir a productora. Entón, ata as cousas máis truculentas non as rematabas de ensinar. Non hai... Logo, ata os films máis... Pois eso, de verdad, que reto, os máis polémicos, os máis da época, que digas, ti este é o máis sangriento que fixeron nesa época. Non, para eso se xerou un subxénero, o gore, que sí que ensinaba, e no terror houve esa convención de non vamos a ensinar tanto, vamos a utilizar os mecanismos de montaxe interna para evitalo, porque para outros xa están os exagerados estos 2 litros de sangue, non? Bueno, que fiando un pouco co anterior tamén, o exemplo de Tiburón. O exemplo de Tiburón, que non ensinaban moito Tiburón, pero porque era unha máquina que funcionaba mal, estaba estropeada todo o tempo. Se chegan a ensinar o Tiburón máis, sería un bodrio, posiblemente. Sí, sería un bodrio. Sí. É verdad. Porque non é unha... Bueno, é dicir, como está creado todo está moi guai, a historia mola moito, pero é unha peli como moi destas de sábado pola tarde e tal. Sí, o que pasa é que esa mala sorte de que estivera estropeado... O Tiburón xogou a favor completamente do filme. Sí. Un pouco antes, un pouco depois, tes aí Zombie Due, de Full Chiquetes, hai un tiburón enteiro luitando contra un zombie e lle dan con brazo. Vale? Se pode facer gran cine. Claro, o caso contrario, non, por rematar o sea, por poñernos, o caso contrario disto sería o plano secuencia. É dicir, onde o plano non corta e ti, que pasa? Que tamén ten mecanismos propios, o sea, se no primeiro caso temos unha violencia pois que non está en plano, non está, sino que xera a montaxe, xera esa violencia que non existe, o sea, é como que os fragmentos se atraen, non? Para que tua cabeza o construa. Eu sempre puña de exemplo do outro Halloween, porque a secuencia inicial de Halloween é un plano secuencia, alguén rodea a casa, asexa polas fiestras, un chico e unha chica suben arriba, tienen el polvo máis corto da historia, que creo que el baixa en 23 segundos, non o sei, algo así, creo que algo máis, pero bueno, que é o polvo máis corto da historia. Se estaban dando lote aí no sofá, igual xa había... Pero suben para arriba, o sea, quero dicir, o sea, sinceramente, pa 25 segundos xa no sofá, tío, o sea, pa que carallo vas á habitación? O sea, é o que... Polo tabaco. Claro, o sea, entón, claro, estamos no punto de vista do asasino, non? Dunha persoaxe, vai á cociña, colle un coitelo, sae ela queda arriba, atopa polo camiño unha máscara de disfraz, a pon, e aí temos outra vez fragmentarismo, non? O plano queda recortado outra vez como os ollos para recalcar que estamos nos ollos de alguén. E despois de toda esta historia, chega a habitación co coitelo, a vai matar, e en vez de apuñalala mirando pa ela, apuñala mirando pa un lado, apuñala mirando pa o coitelo. Eso é físicamente imposible, simplemente non queremos ensinar o corte, preferimos mirar o coitelo. É o mesmo, pero nun plano secuencia. E pa fiar isto coas mulleres no terror, atopei unha cousa moi interesante, que en Jennifer's Body copian esta parte de Halloween, o sea, no comezo da peli de Jennifer's Body, copian de feito planos, en vez de xirar para a dereita, xiran para a esquerda,
pero copian ese plano secuencia ata chegar a fiestra, onde vemos a Jennifer, que como comece in media res, non? Que logo a amiga, así que cando remata de contarte a historia vai matar, non? E todo isto. Pois ao comezo se queda aí, se queda sin a violencia, non? Pero é como esa previolencia, un guiño a Halloween clarísimo, creo, por parte da directora. O sea, bueno, de algún outro slash, claro, quero dicir, Halloween marcou unha tendencia, sí, pero que mesmo tipo de casa, mesmo tipo de plano, creo que un quede da directora con Halloween. Polo demais, non atopei moito plano subxetivo, atopei algo en The Ranger, a peli esta de Jen Wexler, 2018, estou lendo, perdón, son malísima para as datas, que, bueno, é un stalker, non, tamén, o sea, hai planes stalker, é un slasher cos planos asixando e tal, so que, bueno, un grupiño de punks. Non sei se viste vos. A ver, non está mal. Agora, tamén vaya concepto ten dos anarquistas esta señora, pero bueno, ese é outro tema. Tamén hei de dicir na súa defensa que coñezo a moita xente con espaldeiras moi politizadas que logo non son o mesmo na vida real. Entón, tamén parto unha lanza polo concepto da directora. Pero bueno, neste caso estaríamos no mesmo, non? O sea, sexa un montaxe entre planos ou sexa un plano secuencia, como evitamos ensinar o corte da carne ao final. Ese xogo, non? Fiando un pouco con isto, hai un temazo que me mola bastante, que ten que ver bastante coas mulleres no terror, que é o psicópata ou asasino como un asesino a sueldo del código Hays, ¿no? O sea, que o código Hays xa non existe, pero que te adicas se nun momento o terror ten un componente moitísimo máis revulsivo, moitísimo máis revolucionario. Unha especie de heroi conservador, o sea, sí, ¿no? Sí. O sea, que o psycho de moitas películas de terror ao final é como si posa cualquiera fastistilla de medio pelo destes que te atopas pola rúa e lle dis, de todos estos, a cales prefires matar primeiro? E te di, primero el negro, luego la gorda, luego esta que es una guarra, pero esta que me ensina antes as tetas, e de última esta que viva, que bueno, es bueniña, ¿no? E é o que eu espero dunha muller. E ese papel do psycho muda moitísimo cando se mete mulleres a dirixir no terror e a guionizar terror. Modifícase moitísimo eso, xa. Modifícase a que nivel, ¿no? Porque eu, por exemplo, o que percibo é que sigue sendo ese fascista, ¿no? Sí. O único que quizás non hai esta orden, ¿no? De preferencia a nivel. Pero é como en Halloween igual, que está ela como máis responsable, non? A personaxe de Jamie Lee Curtis, pero que Halloween é Pesadilla en Elm Street, todas, o sea, case todos os mesmos slashers desa época funcionan en base ao mesmo. Se non consumes drogas, se non fodes, tal, hai un patrón moi claro de, bueno, se non eres negra. Está representado un plan sátira en Scream, que como que reúne todos os clichés. O única matiz igual que daría aí no sentido racial nada, ¿no? O sea, si a xente afroamericana morre antes, pues ya está. Pero no caso, por exemplo, de rapaces e rapaces que teñen sexo, ¿no? O que se drogan, o que tal, realmente están menos alerta, digamos, a ameaza. A única que se dá conta realmente que existe algún tipo de ameaza que o toman serio é que non ten interese romántico, que non ten. Claro, pero non é unha metáfora moi parca dos vídeos estos da época do código Hays de la marihuana te lleva a la heroína te lleva a la locura. Sí, saiches do carreiro. Claro, o sea, no te acerques a los bailes de la juventud. Joven, baile siempre con 2 palmos de distancia, que pueda pasar el Espíritu Santo. Non é esa, o sea, quero dicir, ti miras a idiosincrasia e cando isto foi evolucionando, hai dende coña, como dicía Miguel de Screen, que trata moi ben todo ese tema, porque é unha persoa que coñece moi ben o xénero, joder, e o traballa moi ben, pero sí que é verdad que a partir dos 2000 o tal notas un cambio, hai un cambio de paradigma na orde das mortes, ou igual que tamén hai un cambio de paradigma que é un tema tamén moi guai, non? Que últimamente están saindo películas dirixidas por mulleres onde non hai unha final girl, sino que se conchaban entre as tipas que están sendo ameazadas, se organizan e dicen, te vamos a dar pel pelo.
No, que é como unha vinganza histórica que a mí personalmente encántame. Inda que a peli sexa mala, se ten esa cousa, xa lle sorrí un pouquiño. Digo, ai. Aquí falamos do último remake de Black Christmas. Que, bueno, non nos impresionou moito como filme, pero que é un pouco eso. Claro, é que eu parto unha lanza por esa peli, primero, por el temazo de la canción de las violaciones en Navidad, que me parece maravilloso, ese tema, o sea, maravilloso. É un momento genial. E despois precisamente por iso, non? Porque collen e din, si non loitamos xuntas nos van a ir matando por separado. Entón ese hermanamento, non, esa sororidade entre mulleres que din, bueno, pues que nos mate a todas, pero vámonos a organizar e vamos a deixar de correr como polos sin cabeza polas películas de terror, mientras nos van asesinando unha a unha, non? Me molou do filme. Hai outro exemplo, quitaron... Bueno, porque xa era un exemplo que xa existía nos 80. Quitaron unha nova entrega de Slumber Party Massacre e xa original era así, quer dicir, a original era... Pero Slumber Party Massacre está dirixida por unha muller. Todas, a segunda, a terceira e a última. Ah, vale, eu pensei que estaba dirixida a segunda. Non, todas. Claro. E guionizadas por mulleres. Claro, pero que digo, ao meu favor, cando pos unha muller a guionizar ou unha muller a dirixir, igual non lle fai tanta gracia que todas as persoaxes femininos ou feminizados vayan morrendo dun xeito parvísimo, porque é algo moi desesperante visualizando esas películas, non? Dicir, joder, tes aí un hacha ou un bimbio e colles o bimbio e botas a correr po sótano, o sea, sabes que realmente é decir, joder, que estamos que arquetipos de persoaxes, non, estamos representando aquí. E a única que de repente se transformaba en MacGyver e daba un lío que flipas era Final Girl, que é unha moza que é un rato de biblioteca e pues como en Pesadelo en Elm Street, ¿no? Que de repente se convierte en solo en casa e le pone empeza a poñer trampas e bombillas que estoupan e de todo, unha persoaxe que non ten un arco para chegar aí, nin de coña. Pasaba tamén en Death Proof, ¿no? Cando lle plantan cara a personaxe de Carl Russell, que pasa de ser un tipo que che pode dar certo medo, non? Un acosador e tal, a ser un absoluto cobarde, un tipo do máis triste, non? Que o primeiro que fai é achantar cando lle plantan cara entre varias. E logo me mola un enfoque de que falabas de Jennifer's Body, a motivación final, que non quero contar moito spoiler porque está aquí Miguel que non... Que se fastidie, te la ha visto. Xa, disculpa. A motivación de a personaxe de Amanda Seyfried para vingar a súa amiga, non? Que claro. Sae dos cánones, digamos, habituais de... É que eu me quedei super fastidiada antes dese final, porque eu digo, de verdad vas a matar a tua amiga de toda a vida por el Justin Bieber este en Mercadona? En serio? Vas a cargar de a tua amiga? Spoiler. Claro, te queres cargar a tu amiga por eso, pero di, bueno, teñote que matar porque eres un sucubo, pero voute vingar. Claro. No, claro, e ese final, pero sei que contigo hubo unha injustiza e aquí estou, sí. Que por certo, outro temazo que sae a colación con iso é, joder, pobre, o sea, joder, Jennifer's Body foi unha película que no momento en que saiu todo Dios a puxo a caer dun guindo, pero todo Dios, o sea, houve como un opinión xeral de que aquelo era un lixo. Claro, que pasa tamén, vamos a ver, Jennifer's Body, como venderon esa película, por favor? O sea, é que, claro, é unha película onde toda a publicidade que faz da película, o tráiler da película, o baseas en, efectivamente, en sexualizar a Megan Fox e en poñer un beso lésbico enteiro, porque realmente dura esos segundos de película, que ademais é un bico que está completamente explicado na peli, non nun arco na historia das dúas amigas e todo isto, e que ten un sentido dentro da película. Pero claro, ti te pos a facer trailers sobre o buena que está a protagonista, que ademais era o momento apoxeo, non? Como se chama a actriz de Megan Fox. De Megan Fox, era o momento top de Megan Fox, pos as partes da película onde sai máis sexy cunha montaxe bastante tal, pos un beso lésbico, ao final foron ali un montón de adolescentes e tal, esperando ver algo que non era esa película, porque esa peli non vai deso. Pero é moi curioso porque o filme, que decir, a ver, ten Megan Fox e ten Megan Fox é unha rapaza moi bonita, moi non sei que, non sei cuantos, pero o filme non funciona mal, o filme está ben. Claro, molou moitísimo. Quer dizer, non... O sea, é unha película que simplemente decepcionou
porque había un montón de adolescentes e había un montón de señoros que se dedican a facer crítica do cinema que pensaban ver unha cousa que non viron. Entón, como que viron, de feito, incomodoulles, precisamente por iso, non? Porque fala de metáforas de agresión sexual, porque fala de relacións tormentosas, que eu tamén atope con iso, que non todas as protagonistas femininas teñen que ser perfectas, inspiradoras e facer puro proselitismo con elas de que son as mellores compañeiras, o sea, é unha relación turbia e tóxica entre dúas amigas e todo o temón que vai acontecendo con Jennifer e o que lle vai acontecendo e como a relación da amiga de Jennifer e como isto vai metendo en problemas ata que leva unha morte da persoaxe. E de repente, claro, lle pos isto a Manolo e a Marcial, miran isto e dicen joder, o sea, ya de ver esto por lo menos, ¿y las tetas? No, o sea, es que yo creo que foi a reacción básica, ¿no? Da xente vendo esa peli y las tetas y el male gaze este de manual durante toda a película, onde está? Pois non está, sorpresa. O sea, sí que hai algún momento que é así feito aposta. Quero dicir, e se nota completamente como a directora xoga con iso, como no momento en que Jennifer xa é tal e se xinte unha semidiosa va por medio do instituto en plan de ¡fuá, me amo! Ou outros momentos, no de ¡buah, quiero llevarme a este para comérmelo! Bueno, pues esos momentos que son adrede. E o resto da película non está grabada de outro xeito. E claro, ti ves, de feito ti les as críticas, estiven cotilleando, botei unhas risas, pero claro... Aquí repasamos unha vez cando temos un filme así... Bueno, polémico non, o sea, cando temos un filme cargado con unha connotación de xénero e tal, entran nas críticas e tal, son demenciais, o sea, é que as críticas de 2009, cosas de Jennifer's Body son completamente demenciais, o sea, de dicir, y una bonita muchacha que mata a los que quieren acostarse con ella, y dices tú, ¿en qué momento da película esto é así? O sea, xa para empezar, ela é a predadora, ela escolla as presas, ela decide a quen quere baixarse, non é en plan de, hola, ¿quieres salir conmigo? Voy a comerte, vagina dentada. O sea, é unha cousa como moi, bueno, non sei, moi perversa esas críticas. As críticas de Film Affinity son a hostia. Nas de Black Christmas, esta última había como propaganda feminazi. Xa, pero que eso que te metes... Todos os ofendiditos. Ti te metes en Film Affinity, ainda o entendo, pero que eu estaba mirando críticas en fotogramas, en tal, lo que pasa é que as cousas embellecen moi mal. Así estás lendo a Bollero, non? Que claro, de feito non lle gusta o cine. Nada, claro. No, é verdad, non lle gustou o cine. Sí, bueno, as de Woody Allen e as de Almodóvar, sí, pero o resto é lixo. Sí. Claro, entón un 50% da súa argumentación é separemos al autor de la obra e el otro 50% Almodóvar mola, ¿no? Bien, vale. Sí, claro, el so está aí para rajar, creuse unha personaxe e vive deso. O puto Bollero. Sí, bueno, a verdade que pero esta de O Fío Invisible, que, bueno, me parece unha obra maestra, eu vías en Film Affinity todas as críticas, non? De tal, e a única crítica negativa era de Bollero, tío, que como é posible esto? Bueno, hai xente que non lle gusta nada, ou que quizáis quería facer cine e entón non lle gusta nada que o famos última demais, de James Bond que di, este tipo, non, que como que chamando a James Bond, pois que non me lembro cal foi o término, que era un pussy, non? Sí, exacto, non? Porque claro, vai de paquete nunha moto que pilota unha muller negra. Na última fase desa franquicia xa estaban un pouco revisando, ¿no? O mito de James Bond, ¿no? O capitalismo é moi listo. O capitalismo é un gran fagocitador. Onde ve un nicho de mercado, aí vai. Quero dicir, eu non creo que... O sea, sí creo que hai producións hostia interesantes e que hai directoras que están facendo cousas moi boas e logo sí creo que por parte das majors e dos estudios grandes non son parvos, están posicionando persoaxes, volvemos ao tema da tokenización, non? Están posicionando persoaxes e modificando historias, o sea, se a eles seguirá funcionando a franquicia de James Bond tal como estaba ata o infinito, non a modificarían. Que acontece que queren chegar a máis rango da sociedade, non? Entón din, joder, pues igual si conseguimos que o pavo que vai ao cine a ver James Bond lle guste, pero que ademais lle guste a súa irmá e a súa nai, gañamos 2/3 de público. Sí, ou un pouco, non sei, sí, pero que te move para ir cos tempos, non é ir cos tempos, é dicir, podo sacarlle máis rédito. Claro, o sea, que isto non son que os señores estos de repente nos seus despachos nada máis a millóns digan
non estamos sendo suficientemente inclusivos e joder, James Bond é que ten un tufillo patriarcal que non me acaba de gustar. O sea, eu non me imagino unha conversa deste estilo nunha oficina. Pero que incluso eso tan, a ver, por exemplo, eu sí que, o sea, eu seguín toda a saga de James Bond e tal, ¿no? Porque de pequeno, non sei, non había ningún problema con eso, ¿no? Claro. E entón era en plan, pues eu gosto de James Bond porque mata os maus, casa coa rapaza máis linda e liga sempre e non sei quantos e tal, ¿no? Digo, quero ser como ese, ¿no? En plan, cando sexa adulto. Que pasa? Unha vez tamén, cando chegas a adulto, non ligas, tes problemas co alcohol, tes problemas con tal. E entón te poñen un tipo que non liga, ten problemas co alcohol e tal, e dices tú, joder, está facendo ese filme para min, que vía James Bond de pequeno. E eso non é casual, evidentemente que hai un incluso, ostras, bueno, agora estamos falando de James Bond, isto é un podcast de terror, Sí, é que eso que pasa, eu por lo menos disperso me fácil. Estaba tan contenta. Nada, pues a famosa cena de Daniel Craig con Bardem. So eu vin o subtexto homosexual e tal. Non vin esa filme. Isto, James Bond. Eu de James Bond apenas vin filmes, non. Feito GoldenEye me parece unha basura. Sí, claro. É que é unha basura. Que me molou moito foi Casino Royale e resulta que está dirixida por o mesmo tipo. Foi como posible. É que as boas de James Bond son agora. Antes era... Bueno, sin Connery facendo de James Bond en flow. Ostras, pero maltratadora. Sí. Claro, no, pero volvemos incluso nos filmes. E agora ia coa parte B desa afirmación que joder, cando vas medrando, bueno, o típico rollo este que chen de, pois as gafas violetas, por tal, reventoume a metade do cinema e da literatura que coñecía. O sea, tens que poñerte agora calquera peli dos 90. O sea, xe como, joder, pero xa, o sea, dame igual se é terror e ciencia ficción ou non. O sea, cando non hai unha verdade absurda, hai un mujeres, e tu aí, no, amaba esta película. Monster Squad. Que non sei que o profesor de maricas. Sí, hostia, que duro. E iso víamoslo cando... E nada, é como se tal cousa. Pero hostia, Sean Connery que saía defendendo aí de que eu pegaría unha muller se comporta como unha histérica. Sean Connery estaba en morto, eso non me acordo, estaba en morto. Está morto, non? Sí, vale, porque bueno, pasado. Claro, que a veces dubido, non? Utiliza de escudo humano un dos seus affairs e tal, para que non maten a él e matan ao seu... Os filmes de James Bond de Sean Connery son terribles a un nivel de trasfondo, sabes? E as de, bueno, o do resto tamén, ¿no? Pero especialmente os de Sean Connery son super misóxinos. Estaba a conta esta de te lo resumo así nomás, e ao final estaba con máis mulleres da xente que mataba. Sí. Básicamente, sí. Por iso, a día de hoxe hai un montón de xente queixándose por unha revisión das cousas, que é unha revisión lóxica. Que di, joder, se queren queimar os museos e as bibliotecas, eliminar as filmotecas, e te poñen quasi nivel nazis quemando libros no porto, o sea, as tropas fascistas queimando libros aquí no porto da Coruña, non? Cando que dis, no, isto é preciso unha revisión histórica, o sea, primeiro, porque a revisión histórica ao final ten dúas partes. Primeiro, eliminar o borrado, a categoría histórica, como falábamos de mulleres nas artes, nas ciencias, eliminar ese borrado, e despois, joder, que igual o que se estaba a facer agora xa te pongo un pouco máis incómodo de ver, pero que a xente se revole por cada cousa. Vos bichedes o de Lola... O de Lola Bunny, o de Space Jam, a polémica que se montou. Que era, vamos a ver, era unha persoaxe a hostia desexualizada. A hostia desexualizada. E puxéronlle un traxe normal. Entón, de repente, saíron por aí 40 señores furibundos a queixarse que me quero petar de que, claro, las feministas estropean todo ata Lola Bunny. E ti dis, Francisco, estás recoñecendo en público que te pone cachondo un conejo de dibujos? O sea, que a miña pregunta básica, non? O sea, te está enfadando de sobremaneira que se desexualice unha persoaxe de debuxos animados nunha película de debuxos para cativos. Pasou fai pouco algo similar con Daisy no, a Mini, que lle querían poñer pantalóns. ¿no? Que, sí, claro. Fixeron un deseño con pantalón, se foi como, pero esto que é, ¿no? No, e que decían, e como diferencio yo a Mickey de Mini? Claro. E tú, joder... Tamén con Jessica Rabbit, que non sei que fixeron, que era como agora iba vestida así con gabardina, ¿no? Claro, e un rollo de... Tal, e foi como, pero...
hostia. Joder, Marcial, igual se non podes diferenciar a Mickey de Minnie, igual o problema tes ti, sabes? Dan fai pouco houve unha polémica na película de Eternals, Os Eternos, que, bueno, dirixida por unha muller tamén, a tipa esta que acababa de levar un Oscar, non recordo por que película. Nomadland, é verdade. Pois hai unha secuencia na que reúnense os Eternos e van a buscar a un deles que ten a súa familia, que está casado con un tío, ten o seu neno, e claro, van a vamos que a puta guerra. Claro, el despídese do seu marido cun bico, por suposto. Eso foi como algo moi polémico. Sabe que eu sabía que había polémica e pensaba que había unha escena incluso de sexo ou algo así pola que se estaba liando, e claro, me dixeches que había pues nada, un bico, foi como... Claro, pero eran como partes, esta cosa que dixedes antes, non, de separar o cinema de mulleres do cinema en xeral, non, como está, bueno, al final es como el segundo sexo de War, non, o sea, me refiro, está lo normal y lo otro, non, y lo otro somos nosotras. No cinema estaba clarísimo, o sea, había como cousas que era o cinema de mulleres, entendido como de mulleres, pois ti alguén do común lle dis, bueno, que é un cinema de mulleres, e ti dice, joder, las de Meg Ryan, joder, las comedias románticas, isto de fala o señor, modo señor, ¿no? Que é un cinema de mulleres. Entón, claro, esos grandes reductos da masculinidade, non? Como pode ser o terror, ou como pode ser unha peli de superheróis, ou como pode ser James Bond, claro, en canto tocas esos reductos de los hombres de verdad, ¿no? Aí a xente tolea, o fandom tolea, porque, claro, estás tocando, o sea, non é que estés facendo ti as túas cousas, é que estás tocando as súas. Entón, claro, xa non eres o outro, xa eres algo que está dentro de algo que é o común, e eso xa non. No, esa falábamos fai pouco, creo que era de Black Christmas, non? Que a directora dixo que non quería poñer estas máis fortes para que tamén habesen as mulleres. De todos modos, a min esa afirmación parece un pouco bastante desafortunada. Por favor. Para min anula moito do filme. É unha afirmación moi desafortunada, tamén quero pensar que a saber en que contexto e en que tal a prensa recolleu isto, sabes? Porque coa mesma te están dicindo, ti crees que as mulleres ven películas violentas e dis ti, pois estadísticamente cos homes, pois hai menos mulleres que estadísticamente ven películas violentas que os homes. A lo menos a nivel histórico foi así. Tamén volvemos ao mesmo, sabes? A crianza, a socialización e este tipo de historias. A ti te ensinan que te ten que gustar Meg Ryan e que non te debe gustar Predator, e ti vas preferir Meg Ryan. Sí, o embuesa os homes nunha cultura de agresividade. Claro, pero realmente a cousa é, se realmente esa afirmación é así, pois é como, bueno, señora, non concordo con vostede, e sobre todo creo que esa tendencia pois vai en detrimento, non? Porque de feito a día de hoxe a nivel de nas plataformas é moi sinxelo de medir, non? Do que o peta ou algo non. Eu, por exemplo, hai cousas violentas, non dunha violencia extrema, non? Pero cousas moi taquilleras que houbo ou moi consumidas en plataformas, o Juego del Calamar, por exemplo, non? Que, bueno, que se montou a de Dios con eso, que ese outro tema. Consumiron a máis homes ou máis mulleres? Está aí. É algo que o peta tanto a nivel cinematográfico que está aí. Non é medible. Históricamente, si tería razón. A día de hoxe, non o sei. Que a tendencia se revertirá e se igualará? Creo que sí. É a miña idea. A lo menos é o que quero pensar, non? O sea, a tendencia é esa. Claro. Agora tamén sabe Dios que declaracións estaba facendo e como escolleu a prensa, porque tamén cada un entende o que quere. De todos modos, bueno, esa tendencia, bueno, incluso podes ver en algunhas realizadoras, e falamos antes das oscarsistas e tal, teñen un cinema bastante explícito e violento. Pois en Rabbit casi non hai, tío. Casi non hai nada explícito en Rabbit. O sea, é curioso porque un remake dunha peli moi joder, Cronenberg, non, moita carne, moito corte, moito tal. E eu estaba vendo o remake e dicindo, joder, cando se esmendrella, bueno, realmente isto se quere, se falo xa directamente co corte da carne, pero bueno, quería introducir eso. Claro, así, para non enredar, corte da carne. Claro, nestes casos, o sea, tío, que esperas ver é, pois, corte explícito, corte en plano, porque senón estarían nas outras categorías, non? Agora xa só vamos a falar do que se ve, nada oculta. E claro,
sempre tentas distanciar, non? De algún xeito, de mecanismos que identifiquei uns poucos, que bueno, que falo logo a continuación, pero a de Rabbit a utilizaba moito como un exemplo do quirúrxico, non? Desto de decir, joder, pois Cronenberg tira moito do tema médico, do tema quirúrxico. Como te distancia? Pois, por exemplo, na primeira de Rabbit, cando a ela lle están cortando... Que unha escena moi... que falar de Cronenberg sin ver as imaxes é moi raro, non? Porque te collen como unha especie de trasquiladora das ovellas e lle van cortando como trozos de pel da perna, non? E os van colgando así detrás como se pos cosas a secar, non? Como a roupa tendida. Sí, como a roupa tendida e despois os van injertando, non? Todo isto te distancian do tema así tan porque mentres hai un doutor explicando que están facendo na operación. Isto tamén é completamente absurdo porque, joder, se eu estou operando contigo, eu non te estou explicando e agora vamos a proceder a non sei que... E xa fixen o MIR, xa... Claro. Home, bueno, podría ser un máis planning de manual, agora que penso. Igual, máis planning de manual, en plan de ciruxán e tipo contándote, ai, no, porque agora vamos a coger isto e tú... Fixen a carreira de medicina na USC. Claro, eu me agardaba algo similar, ou algo igual de explícito coas Soska Sisters, e realmente, cando é o accidente da moto, pasan dun plano ensanguentado dunha man a unha cama do hospital, directamente omiten toda a parte do accidente, e logo cando ela vai do hospital á clínica onde lle van facer esta operación, non, que lle modifica o corpo, que lle dá sintomatoloxía esta... Bueno, unha especie de... Es que, ves, falar de Cronenberg sin imaxes é raro. Se hai unha especie de vulva no sobaco de la que sale unha especie de pene largo con un pincho que se alimenta de sangre. Así máis ou menos resumido. Dios, típico... Viste esa... Ou vin o remake, non vi de Cronenberg. Claro, pero no remake tamén sale... Pero, de feito, hai de dicir que no remake é moito máis longa. Sabes? É unha barbaridade. Cubre unha habitación. E cando a van operar... xa de repente vexo os traxes de ciruxáns vermellos, tal, porque, joder, sí que copian en Cronenberg o vermello ten moita simboloxía, o sea, usa en momentos moi concretos e, bueno, cando hai cousas que remarcar. Entón, de repente vexo todos os traxes vermellos na habitación verde, tal, e digo yo, empieza la fiesta, ¿no? Que empiezo e digo yo, empieza la fiesta, e tampouco sae, non sae, o dos, poñenlle un pegote aquí na cara, o sea, ves a lesión, e ves como lle poñen unha plasta para que lle refaga a cara con un rollo de células nai ou algo así, pero non hai corte, non hai... Quizás non sei se teño unha lembranza moi clara, pero American Mary delas tamén, non sei se a controlades vos. Aí xogaban tamén co tema de operacións extremas destas de... Aparte corporais... Aparte un rape and revenge, é dicir, aí, digamos, o esquema é que unha doutora que é abusada polos superiores e tal, non? E entón a tipa pues, desenvolve unha carreira como underground ou tal, pues, facendo movidades moi raras, non? E non sei se é máis explícita, a verdade que non... Sí que o é. Sí que o é. Que me sorprendeu é que en Rabbit, precisamente, que tendas... O sea, non vou dicir as secuencias máis fortes de Cronenberg, ni moito menos, porque en absoluto, dende a miña humilde opinión, pero sí que é bastante explícita a nivel clínico. E no remake de Soska Sisters non. Entón non te vou dicir que non me gustara, pero me quedei un pouco decepcionada porque agardaba esas imaxes. Sí, agardaba, que ademais é algo que a mí me gusta moitísimo nas pelis. É verdad, joder, senón polo carallo iba a estar mirando sobre iso, non? Pois entón, corte da carne? Sí, ves, que enredo soa, joder. Bueno, desculpade, a nivel real, eu fai pouco descubrín a un tipo que ten un proxecto que se chama The Black Alien Project, que é un tipo que se mandou estirpar a nariz, as orellas, e dous dedos dunha man, que supónse que quere quitarse os outros para parecerse a un alien. Sí, ese tatúa a cara, non? Sí, e os ollos, e a lingua cortada, os beizos fora, non sei, unha... Molaba que logo chegaran os aliens e foran... Sí. E foran así. Como a seres humanos. Sí. E este pirado? Sí. No, joder, o que foran así, e lle din xa, bueno, presidente delegado, o tipo, sabía. Sabes? O sea, iban dicindo, xa está arranxado. No, pero, joder, que me refiro que bueno, por certo, unha cousa, eu
Coda modificación corporal teño unha posición clara, que cada unha co seu corpo que faga o que queira. O sea, que faga absolutamente o que queira. Se eu me quero poñer un brazo biónico, se eu me quero pasar o transhumanismo, se eu quero facer o que me saia dai, é o meu corpo e o podo facer. Outra cousa que me guste máis ou menos estéticamente ou tal, pero, sí, claro. Pero a maiores do concepto estético. Pero a nivel médico, ti és un médico e ven alguén e di quero quitarme as orellas, a nariz e os dedos. Eu creo que moralmente... Claro, eu non son médica. É que sea movida, eu non son médica. Pero creo que moralmente aí hai un tema. Será algo que terá que falar a xente da medicina que sabe moito máis que nós. Corte da carne. Vale, corte da carne, o que falábamos, non é un corte máis explícito, é a carne cortada violentamente en plano. Se estivera en fora de campo con outro tal, estaría noutro dos cortes anteriores. Claro, falamos de outra evolución máis, non? Hai outro momento histórico en que as películas xa poden comezar a ensinar isto abertamente, non? Despois de pasar por esa etapa de podemos ensinar violencia pero con algunhas problemáticas, xa pasamos a podemos ensinar a violencia que queiramos, como que, bueno, semien porque a autocensura é alta tamén. E ainda así, non me vou meter aquí, pero o tipo de violencia que se ensina e como tamén di moito da sociedade que xera as películas. Por iso tamén a erupción das directoras cambia este xogo. Ainda así, hai mecanismos de distanciamento, quero dicirse, de feito, cando unha película non ten ningún tipo de mecanismo de distanciamento coa violencia gráfica que ten, é destas películas que son especialmente incómodas. Estas películas voyeur del gore porn, sabes? Torture porn e tal, non? Ou mesmo cosas que se fixeron moi famosas, pero que son tal, quero dicir... Guinea Pig e moidas destas. Sí, ou mesmo, que sei, Saw, vale, tamén. Sabes, non ten excusas. É unha película onde ti ensinas a tortura, non? E a ensinas, xa está, pois aí, está se vendo. E son películas que se basean en dar grima, pero sin un... Que si teñen un trasfondo bastante chungo, de feito. Eu sempre recordo... De todos modos, bueno, non sei, sempre pensei que, ademais, como a época do torture porn e tal, foi fundamentalmente na primeira década deste século e tal, eu pensei que tiña que ver con, bueno, con o 11S, é dicir, no sentido de unha vez que hai o 11S, se inicia a guerra de Afganistán, Irak, non sei, unha destas, non? Que aparecen as fotos das torturas dos norteamericanos en Abu Ghraib e tal, en Guantánamo e non sei cuantos, non? É como que é como unha especie de subida aposta do terror, non? No sentido de... Bueno, isto é o que fan... Sí, pero deixas o continente sen o contido. O sea, teria un sentido, por exemplo, hai moitos filmes de terror e de ciencia ficción que traballan cousas parecidas na época da guerra de Vietnam ou en quero dicir, onde había un volume de mortos grandes e chegaban tamén imaxes a hostia devastadoras, e aí existía detrás desas películas un contexto político concreto. Non, quero dicir, hai moitas películas... Tamén había unha posición ideologizada. Claro, entón ti estás utilizando o terror tamén como un revulsivo antimilitarista, estás xogando con arquetipos e con imaxes moi potentes tamén para traducir esa sensación social, non? Pero creo que ainda nos falta un pouco de perspectiva histórica con estas pelis de comeza da década, porque eu non sei moi ben de que palo van, O sea, non o teño claro. Sabes, porque tentan ser como a típica persoa que coñeces un bar e te dice, no, yo a política, e dices, a política, mi coño moreno, sabes, o sea, no, e estas pelis van un pouco de eso, no, de decir, no, yo soy... De feito, teño, digamos, a teoría de que Eli Roth é un fascista. Moi probable. Que é un tipo de dereitas e xenófobo. Pode ser. Porque, de feito, todos os filmes que ten son estranxeiros facéndolle mal aos estadounidenses, sí. Hostel 2, Green Inferno. Claro, ese tipo de cousas, quero dicir, de que pecoxea iso, non? Teniendo un pouco de tardistidade, sí, pero claro, son películas e la guerra e las imágenes que chegan da guerra, non sei de que palo van esas películas. Non digo que sexan filmes antimilitaristas, Digo que non o son. Non, claro, o que digo é que sí que están informadas, non sei como é a palabra, sí que están, digamos, influídas polo que a xente percibe polos medios de comunicación a nivel de, pues eso, das torturas en campos de tal, o que dicías antes das torturas, incluso fun footage, ¿no? Fun footage, toda esta historia de gravar os avións das Torres Xemelas, non sei que, todo tipo de información en base ao que a xente grava
no sitio, ¿no? En plan, de facer un terror no que a xente está grabando. Sabes por que funcionou tan ben eso? Bueno, teoría non sei. Bueno, porque é barato, claro. Claro, pero a maiores, co que falábamos antes de que cando a fotografía perde, ¿no? esa condición de mímese, sabes, de presunción de veracidade que ten a foto, e xa se convierte nunha convención. A última fase desa etapa é cando xa se entende como índex, como huella do real, ¿no? Que a fotografía é algo que estivo aí e xa non está e que é unha imaxe código. Entón, cando ti a ficción fílmica a convirtes en algo que parece inmediato, que ti estás acostumada a consumir como inmediato por redes sociais ou en retransmisións en directo de televisión ou tal, volve a recuperar un pouco esa impresión de veracidade, non? Te dá máis susto porque eso está aí. No, ese efecto cerebral de dicir, si normalmente estás acostumbrada a que vengan aquí reportera da TVG, bueno, estamos na festa do cocido de la Liga, deja, que tal, está rico, ai, sí, está moi rico, e o viño ben, ai, todo moi ben, e fum, de repente zombie, impacta máis. Sí. No, eu co tema das cárceres en Irak e tal, vexo máis próximos filmes como Goat, que ao final son universitarios facendo torturas as novatadas e todo iso, non? E diste, esta xente que logo irá ali, eso sí, o vexo fiado, a Irak, e fará o mesmo, pero nunha cárcere iraquí, non? E farelle todas estas torturas Uso matizo no sentido de que, a respecto que decías tú, non? Das imaxes da guerra de Irak e tal, eu non entendo que se faga eso porque sexa unha crítica a eso, vale? Sino porque, bueno, é como que a xente se aterroriza con cousas sociais ou teñen ansiedades a un nivel social, en plan, pues, norteamericanos, ¿no? Tal, nos tiraron dos avións contra os edificios estes, non sei que. Estamos, por exemplo, había outra cousa, ¿no? O terror é máis aleatorio agora. Antes había un terror que se fundamentaba en algunha violación de algún código, ¿no? En plan, bueno, pues, pero esas tamén teñen un componente moralizador moi... Sí, o sea, non vin moitas, pero os que os meten aí é porque fixeron algo malo. Sí, ou van ir ao campamento cando a comunidade adulta lles di que non vaya, ou van celebrar o día de San Valentín, que nesta vila está prohibido, ou non sei cuantos, ¿no? Pero que agora hai como un terror como máis aleatorio, que tamén un pouco responde ás ansiedades un pouco da sociedade norteamericana, de plan, estás no medio da rúa e hai unha bomba, pum. Eu dicir que desas pelis non consumín moitas, pero por exemplo as que vin de Saw, que si que é unha saga que vin un par delas, tampouco lle metín moito interese. Eu lembro de dicir, joder, isto ten un componente de moralismo brutal, total. Porque te metían ali había, creo que era unha yonki que a fan pasar por un montón de jeringas e non sei que, un tipo que era non sei que, o tipo que pon as trampas estas quere como despertar a conciencia da xente, sí, ¿no? Redimila, facendo as maiores eso non sigue sendo un... No, eso sigue sendo un asesino a sueldo do código Hays, do máis reaccionario da sociedade que moraliza a través do terror dos corpos. Entón, ao final, o de que o sea, das que vin eu, aleatorio... Non, quero dicir, por exemplo, no caso de Saw non sería así, pero no caso de Saw sí que iría, por exemplo, na medida de que ao facer, pues eso, o tema da carne, ¿no? Evidente e tal, intenta, digamos, impresionar na medida en que tú, espectador norteamericano, ves as noticias e ves as fotos de iraquíes torturados, ¿no? Isto, en plan, joder, isto é unha barbaridade e tal, non sei que, ¿no? Pues aí te impacta Saw, ¿no? E pues ten o asesino este moralista e facha, ¿no? No caso, por exemplo, de Strangers, como sociedade, non me sorprende moito. Que non había Strangers. Mierda. Pois Strangers... pero como sociedade non me sorprende moito que eso aconteza nunha cárcere no estranxeiro, porque es que sabes as perrerías que se fan na universidade ou que falábamos... Xa coñeche dices o típico matón de instituto que se mete a madero. Sí. Exacto. O sea... ou falábamos, non sei se foi no programa de Black Christmas, a Audiencia Nacional Intensiva, todas as violacións que hai nas universidades yankees, non? Non sei, non me lembro da estadística, pero era unha cousa. Mais que a estadística de violacións, eu creo que moito máis, falando un pouco diso, sacaron un estudo, non o teño agora na cabeza, creo que foi entre dúas universidades inglesas, que preguntaronlle ao alumnado
se violarían algunha compañeira se non houbera ningún tipo de consecuencia legal nin nada similar. Cal fora o resultado era unha barbaridade. Non me lembro, impactaba o tanto por cento que dicía que sí. Nunha enquisa onde ademais a xente minte de base, vale? Claro, non todo Dios vai non todo o mundo vai ser sincero. Pero sí que non sei se era un 70%. No, era menos. Eu teño na cabeza alrededor. Eu teño alrededor dun 40% na cabeza. Sí, se non hai consecuencias, pero se violaría fulanito. Eso é máis preocupante que o volume de violacións. Esos estudos a mí sí que me poñen os pelos de punta. Precisamente por iso, porque esa inseguridade ao final a ves e a vives. De aí que cambien os espazos do terror cando hai directoras, de aí que cambien os momentos, de aí que cambien as metáforas, de aí que se comeza a falar de agresións sexuais nas películas de terror e que non se base só no Rape and Revenge que había uns anos que tamén era unha cousa bastante cutre e bastante salchichera, vale? Que ao final era como, quero dicir, te regodeas cunha violación, todo o que queres e máis, e despois simplemente pues, que ela os mate, no? Pues porque ten que haber un final adecuado. Bueno, menos algunas pelis asiáticas onde ni sequera hai ese final digamos de xustiza, non popular, pero bueno, eso funciona porque existe ese tanto por cento de homes que estarían dispostos a violar unha muller se non houbera consecuencias de ningún tipo. Vou volver ao tema que senón non rematamos. Falábamos dos distanciamentos. Eu polo menos vin 3 que eran claros, que igual son un pouco de caixón, pero un é distanciamento sentimental, distanciamento pola hipérbole polo humor e o distanciamento quirúrxico. Todo isto pertencente ao mesmo... Ao corte da carne, sí. É como que cando algo se fai cando algo tan explícito, poucas directoras non distancian algo ao público, non? Directores tamén, o sea, que decir, se tende a distanciar un pouco ao público porque senón é moi complicado tragar ese filme. Entón, o sentimental é moi fácil de entender, non? Se mata con máis crudeza ao secundario, ao pouco importante. O sea, a persoa coa que empatizas menos e bueno, eso, xogando co tema do castigo, ademais, non? Entón volvemos á mesma historia, non? En plan, además de secundaria, que non me importas moito, follas e te drogas e eres unha casquivana, muerte, golpe de remo. Por exemplo, eso atopei, no? En Titán está clarísimo, e de feito a directora utiliza dun xeito hostia de intelixente, que falábamos antes da secuencia en que ela vai pola rúa e a van seguindo, non? Ese xere sin seguridade. Ela métese no coche e un idiota, un puñeteiro idiota, que a seguiu a onde ela traballa, que, por certo, aí si usa tamén Ducournau, como se pronuncia ben, amigo, que pronuncia ben as cousas? Miguel? Julia Ducournau. Pois a señora Ducournau, ao principio de toda a película, sí que te utiliza un montón de male gays, non? Te está ensinando a pava arriba do coche e tal, porque xoga moito despiste esa película, o sea, Titán me molou precisamente por eso, porque está aí tal, en plan de vestida tal, arriba do coche, logo sae, ponse a súa roupa de normal, vai por seu coche e a sigue un idiota, un acosador, bueno, idiota nada, un tipo que sabe o que vai, que é un acosador de mulleres, e metelle a cabeza dentro do coche. A mí, polo menos, é unha situación que me xera unha tensión da hostia, e que creo que na espectadora xera unha tensión brutal. Sí, exíxelle un bico, non? Claro, exíxelle un bico. De feito, rouballe un bico. Odio esa expresión de roubar un bico, por certo, porque é algo como te roubo un beso, non? Puedes roubar la cartera, sabes? O sea, un bico, se eu non o dou, non está dado. E ela colle e o mata co tema do pelo, que ademais, por certo, é unha iconografía moi interesante, porque sí que houbo grupos de mulleres, creo que sacou un libro editorial La Felguera sobre isto, sobre armas que utilizaban mulleres ao comezo do século, e levar un punzón no moño era algo, era un rollo de defensa bastante común nas mulleres de comezo do século. E claro, ela o mata. Aí sí está en plano, o sea, o atravesa de lado a lado. E ti o ves perfectamente. Pero tú estás en blanco, este tipo se merecía... Claro, e ti estás aí lo de muerte. E te distancias, e dices, sí, o acaba de atravesar de lado a lado, pero fixo ben. Iba a aportar algo á sociedade, non? Muerte, fora. Non, é verdade, é como quero dicir, logo estamos falando de dentro dunha ficción e do que ti estás vendo, pero a ti non te xera igual empatía a esa persoaxe que outra.
Entón, aí, yo que... Tampouco hai que exagerar. Joder, que falo mal francés. Eu son das, de verdade, son das que digo de Leuce. Claro, entón, a ti te distancia, esa morte é moito máis explícita, pero ti xa estás como ao punto de, bueno... non me afecta tanto, non me afectou do mesmo xeito. Suficientemente agobiante a situación como para que o quite de enriba. A mí me afectaron máis os que estaban na casa. Claro, pero que ele é moi inteligente xogando con esa persoaxe, porque ti dis, joder, non vou xulgar a esta tipa porque se acaba de cargar a este paisano como unha psycho, porque non o vou facer, non? Claro, dentro porque te pos nas consecuencias que podería haber se lle sigue o xogo, entón é como que ti quitarías do medio a este tipo. Claro, ante a dúbida, sabes, obviamente. Pero claro, despois ela segue xogando coa persoaxe, de feito utiliza, cando empeza a matar a xente na casa, de feito utiliza o segundo distanciamento, que será a hipérbole, a exageración. O sea, que como, joder, vai matando xente, de vez dun... Hai momentos onde non se ve o corte, como cando mata, o sea, primeiro a mata ela, que si se ve como lle clava e tal, e despois xa se ve un pouco peor, non se ve exactamente cando mata. A parte impactante non é cando a outra está co rollo clavado na cara e... O taburete. Claro, despois, cando aparece ese tipo do taburete tampouco se ve en plano, non da grima, pero é unha montaxe como das que falábamos antes. Pero claro, comeza a aparecer xente, que a propia tipa di, pero cantos vivides aquí, non? Canta xente, entón te distancia a través do humor. É unha tipa que está facendo unha masacre. Un xesto de, hostia, esto se me vai das manos. Claro, pero a cousa é que é unha tipa que está facendo unha masacre. Sí. O sea, porque, joder, se está baixando nesa casa que son 4 ou 5. 4 ou 5. O sea, non sei cantos son. 4 seguro. Claro, e ti como saes desa secuencia? Porque eu non me quedo cun malestar. O sea, sí que te quedas cun rollo de que te dá algo de tal e descubres que a persoaxe ten un punto xa diferente, ten un punto diferente do que estabas pensando a nivel coa violencia exercida nesa secuencia do coche e coa da casa. Xa te descubre que a persoaxe non é esa tipa que exerceu a autodefensa, sino que é unha persoa que posiblemente leve moitos cadáveres atrás. Bueno, de feito, na televisión están falando de cando mata o tipo este desesable. Sí, bueno, eu sí, polo menos. Eu estaba pensando, bueno, isto é relevante, pero... O tipo este, non? Que agrede ali na garaxe e tal. E na tele falan de outra víctima, tal, co mesmo método, non? Como que van 3 ou 4 xa. Pero eu te cheguei a pensar que había... automáticamente despois saio da casa esta, non? Que cando te deixa claro de que non mata predadores. Porque en cierto momento estás pensando... De que se autodefende, non? Claro, de que unha tipa, pois como podría ser... non me sai o nome, bueno, a tipa esta que condearon en Estados Unidos a morte, que era prostituta... de Monster. Claro, además de... Quero dicir que ao final ti te comezas a facer como unha construcción moi benévola cara a persoaxe, non? Que como, joder, pois igual este tipo de tipas, non? Como unha vingadora, unha predadora que se transforma en monstra, pero para librar o mundo de... Sí, faz un esforzo por empatizar un pouco. Claro, ti estás facendo un esforzo da hostia por empatizar coa persoaxe cando ves a película e de repente despois da secuencia da casa dis... Claro, é que rompeuche... O pobre tipo que sai ali despido, non? É como... Falamos aquí de eso, en plan, digo, joder, chegou a un certo punto que distancioume bastante da... Xa previa a secuencia da casa, cando está enrollándose coa tipa no muelle ou algo así, hai un rollo, o sea, que parece que lle vai a arrincar un pezón dun mordisco, o sea, hai xa rollos como moi que dan unha grima xa que te preparan a que vai ir increciendo a nivel de violencia. Entón, aí utiliza ese distanciamento, non da hipérbole, a exageración, o humor. O sea, se mata a unha persoa, te pode dar grima. Se mata a 5 e con ese tono cómico estás dentro da hipérbole. Claro. O sea, de feito sería prácticamente imposible, o sea, esa secuencia funciona super ben, pero é moi real. Sí. O sea, ti, a non ser que teñas un arma bien, non dubido que mates 5 persoas nunha casa. E logo outro, o sea, un mecanismo parecido tamén o hai en Jennifer's Body en 2 momentos, que yo verdade que me partí el culo, que cando mata ao gotiquillo este, ¿no? E está o sangue, ¿no? E é unha escena como moi sangrienta, onde non se ve corte, repito, hai sombras, hai de todo, e ves chorros de sangue, pero non hai corte. E claro, está outra desvirgándose abaixo co Justin Bieber do Mercadona, e empeza como a ver sangre no teito, ¿no? E é debería ser algo como moi
moi harto, non? Hai moito sangue pasando dun piso a outro, e a ti te distancia tamén a través do humor, non? Porque é como que ela se queda así, claro, vendo todo sangue, e el outro de, ai, soy demasiado grande, e tú, ja, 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 por Dios, señor, por Dios. Ten varios, Jennifer. Claro, ou cando vai matar a amiga, a Jennifer, están levitando as dúas no aire e tal, e vai, e lle clava o puñal no corazón, e a resposta de outros, ai, mi teta. No, e te aí dis o sea, e é dos poucos cortes que sí que en plano, o sea, vai e lle clava no corazón a daga, e un momento dramático se convierte con ese ai mi teta en un desahogo cómico, e te distancia, non é, o sea, son mecanismos para... Todo filme un pouco así, tamén non en cortes directamente digamos, de carne, senón tamén hai unha vez que matan a un depois do funeral dunha das vítimas dela, que o tipo está gritando porque a outra está devorando vivo, sí. E está profesor, sí, expresa o teu dolor, non sei. Claro, e outro está borrendo. É verdad. É certo, nese asesinato tampouco sai nada, non se ve absolutamente nada. O que se recrean é coa huella do real, non cos cadáveres. Fan o mesmo que os americanos tenden moito a facer iso, evitar o corte e despois poñer as consecuencias. Sí. E deixar que ti te imagines o tema, porque así non os censuran tanto tamén. E se autocensuran mazo para que non os cataloguen de X. E un exemplo, claro, que decir, dentro do gore eso tamén funciona moitísimo, non? Calquera peli gore ao final te distancia porque ves que é moi real. O sea, decir, joder, dá moita máis grima o gore de, bueno, o que estabas falando ti antes, non? El porno gore que sí que ten un rollo máis real que as películas gore o uso, non? Que, pois, cortan un brazo, cortan unha cabeza, saen chorros de sangue a todo teito e hai tal baño de sangue que te, bueno... Un ser humano non ten tantos litros de sangue. Gran Tarantino, vamos. Sí, o sea, é unha barbaridade, non? O sea, está tomado un xeito cómico. E logo, o último rollo de distanciamento, que xa falamos un poquinho quirúrgico, porque é o único xeito en que as persoas aceptan millor esos cortes, o sea, aceptas millor, en vez de que sexa un corte violento, igual pode ser violentísimo, pero en quirófano, todos entendemos que ten un afán como máis, bueno, é xustificado, non? Son médicos, están traballando, estás ensinando algo moi explícito, pero estás dentro dun quirófano. O sea, se a mesma imaxe, en vez de ser dentro dun quirófano, fora nunha rúa escura, impresionaría moito máis. No quirófano sí que temos a construcción mental, e aí atopei, por exemplo, bueno, o comezo de Titán, o sea, cando ela ten o golpe de nena, non, e tal, ensínante, é moi explícita esa parte, o sea, é curta, pero están facéndolle unha operación para meter a placa de titanio, claro. Eso ensínase perfectamente, está aí a plano fixo, en plan de e ti estás aí aguantando dicindo, bueno, é necesario para que viva a nena. Non sei, estás me ensinando, estás me revolvendo, pero é un mal necesario. Ou, bueno, que sei, o exemplo contrario para min, por exemplo, sería en Crudo, a mesma directora, hai momentos en que non hai desahogo. O sea, hai momentos en que estás ensinando o corte e non hai, nin se pretende buscar excusa. Por iso horrorizou tanto e xerou tanta polémica no seu momento, non? Porque decide conscientemente saltarse todos estos desfogos, non? Todos estes distanciamentos, e te está ensinando os cortes, e te está ensinando cousas hartas en plano fixo aí, e non sabes se quitar a mirada, se non, estás aí aguantando a película, non? Que é o que consigue aí a directora. Bueno, de exemplos típicos e tal, bueno, tiño de Cronenberg que xa falamos, e que o remake desos casistes, pois non hai tal. Que por certo, me chamou a atención, non sei se a vos, no remake de Rabbids, que ao final se xera, que ven moi ben co debate que tiveches outro día, vampiros versus licántropos, porque a persoaxe ten das dúas. O sea, ten a parte da licantropía de que ela ataca e pola mañá se esperta como moi desubicada, que non sabe o que aconteceu, bueno, que é típico dos licántropos, non? En este caso unha licántropa, e ten o tema do vampirismo, non? De como come. Entón, unha especie de cruce extraño, o sea, funciona como vampira, pero logo ten unha polla cun pincho que sae do sobaco, pero logo a veces licántropa. O sea, ten aí unha amalgama curiosa de... Sí, de persoa posuída pola besta, mas tamén de...
E despois de exemplos típicos sempre puña de Franju de los ojos sin rostro, ¿no? Porque esa peli usa o quirúrxico para distanciarte. De feito, ás veces en que, o sea, cando fai a operación de cara está el falando, non? Como pasa na de Cronenberg. Non está falando. Está explicando, pedíndolle as pinzas e demais. Sí, está pedíndolle as cousas, te meten o quirúrxico e logo ten a parte onde se lle vai apodrecendo a cara, non, que con fotos, e mentres ele está explicando como médico, non, o que está acontecendo, tal, todo isto, entón tamén te distancia máis. Se a ti te puxeran unha cara apodrecendo sin o apoio médico, te dirías xente desmayaba, Claro, pero tamén é un momento moi documental. Tamén o caso este en Human Centipede, que digamos que o momento máis terrorífico da peli como está explicando a operación que vai a someter a... Non as vi. Pero eso é un temazo. Sí, realmente na primeira o máis tal é como explican, non tanto o resultado final de nas outras dúas eu creo que xa se centran máis no explícito da historia, non? Darle caña. Eu único non vin a película, vin o capítulo de South Park que parodia a película con o Human Centipede, que cando lle das o ok as condicións de Apple, entre elas pon que poden facer contigo un Human Centipede. Human Centipede iPad. Claro, creo que é un Human Centipede ou algo así, que para que alguén poida usar o iPad necesita detrás que xere enerxía un cempés humán. Eu moitas veces de pelis que non vexo me entero así por referencias de outras. Normalmente Simpsons e South Park fan as referencias mellores cinematográficas. Bueno, e ata aquí chega a miña pedrada. Foi como subdividín o tema este. Está en desenvolvemento. Ainda non A ti personalmente, bueno, supoño que son recursos que podes empregar cando faz un proxecto audiovisual, un filme e tal. Imagino que combinas todo este tipo de cortes ou así. Se o pensas tanto queda moi lamido. É mellor ter un par de referencias claras e tirar con elas. Non, pero digo, no sentido de que hai un filme, o sea, incluso varios filmes que comentaste, ¿no? Combinan varios destes cortes. Claro que, o sea, sería prácticamente imposible facer un filme do corte da carne podes prescindir, hai moitísimos que non o teñen explícito, pero facer un filme de terror ou de ciencia ficción sin combinar, que isto ao final é aleatorio porque é unha idea, o sea, é unha pedrada miña, non, que subdividín así como se podía subdividir de outros xeitos e outra persoa lle parecera. Pero que basicamente está feito a posteriori, non? É un pouco capitán a posteriori, ti ves as pelis e comezas a tirar dos fíos e dis, bueno, pois igual podemos clasificar así, asá. Claro que hai moitísimas pelis que combinan os tres, a maioría das pelis combinan os dous primeiros. O sea, despois xa depende do explícita. Prescinden do corte da carne e van claro, tal. De feito, a maioría de pelis de terror e de ciencia ficción prescinden do corte da carne explícito ou o meten nun momento moi concreto. Por exemplo, en Hereditario, non? Que está o momento de Charlie cando perde a cabeza co golpe, non? Que estás así 5 minutos, que o teu cerebro precisa dunha resolución, non? Porque es consciente do que acaba de suceder, pero hostia, precisas dunha confirmación, é un momento brutal, e logo está o momento final do filme cando é a propia a nai, non? E tal, que se amputa ela mesma a cabeza coiteradas e tal, é un momento super salvaxe e tal, non? E aí habería como unha combinación. É que eu creo que hai cineastas que lles gusta o explícito, non? E que tenden a... Pero claro, se lles gusta poñer moitas cousas explícitas, sí que tenden a utilizar mecanismos de distanciamento inda que fagan pelis moi explícitas, e logo outros que é como a bala na recámara, non? Que é a parte, o sea, durante toda a película xogan coas presencias, co fora de campo, coa montaxe, con tal, e no momento culmen, claro, no clímax de todo, e cando meten, exacto. Tamén é unha construción moi clásica, non? Por iso tamén molan moito esas películas que non... Joder, de feito, esquecínme antes de citalo, porque non o tiña aquí en lista de notas, pero revendo, en Titán xoga moi ben
o sea, ela está poñendo cousas moi explícitas e, por exemplo, no momento en que ela se tenta practicar a si mesma un aborto, en que colle o pincho e tal, o fai en fora de campo. O sea, ela estás vendo a parte superior dela e iso decide non ensinalo. No, que para min tamén é unha cousa moi, moi intencional. Bueno, claro, sería fora de campo tamén, pero escoitas o ruido. Claro, pero é que precisamente por eso funciona tamén o fora de campo, porque ti estás escoitando os pasos ou o ruido de meter esa agulla para tentar practicarte un aborto a ti mesma, non? Pero eu creo que é moi moi intencional ensinar cousas, como que a varias persoas lle atraveses co pincho, como que mates a 5 persoas a sangue fría, como que tal, e chegado ese punto decidas que non, que te quedas coa cara dela. Tamén é como un momento, claro, super íntimo da protagonista, non? Non é tan... Quer decir, non é tan como as outras mortes, non? Que son como máis descarnadas e tal. Aquí é como un momento moi íntimo da personaxe en sí, non? Como que se respeta ese momento para ela tamén, entón decide non amosalo e tal. Non sei se isto é como da crítica de que falábamos antes de todos modos tamén que non había ninguna intención, que estamos flipando. No, pero que sí que dá esa impresión, Aquí tes tamén un problema, quer dicir, tes varios problemas, quer dicir, se queres mostrar esa esa acción dentro do plano. Quer dicir, primeiro tens que ensinar os xenitais dunha muller e tens que ensinar un... Bueno, no filme sae varias veces espida completamente. Sí, e tes non é o mesmo sae espida a que saia... Xa, pero ese plano, por exemplo, moita xente resolvería esa secuencia, plano da cara dela, plano da perna e sangue pola perna, non? Sería máis explícito. E co explícito que ela, porque me refiro, non é unha muller que faga películas non explícitas precisamente, o sea, polo momento leva dúas, pero unha das cousas que non se lle pode dicir é que se coíbe a hora de ensinar as cousas, non é... Entón, por iso creo que eso sí que é completamente intencional, de dicir, isto non se vai a amosar. Porque, joder, a ver, crudo e as outras mortes de tal, pues bueno... Unha curta previa de que ten, que me parece desagradable, pero crudo todavía non. Aparte dos dedos, da irmá... Sí, joder, pero que me refiro, é unha persoa que está poñendo en plano, pois eso, pois canibalismo, e ademais aguanta esos planos, quero dicir, non é unha cousa de se dio a entender en montaje, por efecto colectivo ti construíches, é que ti estás vendo. Tirase tempo en plano suficiente como para que vexas, te sintas incómoda, queiras deixar de mirar e cando volves mirar ainda sigue o plano. Bueno, creo que sí que... Debemos convidar a ela antes de por Transmape, ¿no? Porque toda violencia está fora de plano, é un corte de... Bueno, hai un par de momentos moi desagradables. Sí, que esa peli é... E que te pareceu? A ver, no, quero dicir, non me gustou moito. O sea, gustoume, pero non me apaixou. De feito, por eso me quedo xe momento en silencio, porque as pelis que me gustan moito tendo a lembrar moitísimos, o sea, faz como ese play na cabeza, non? E te saen un montón de planos que dis ti, e isto. E dela, pois sí, lembro algúns momentos e tal, pero non é unha peli que me apaixoara. Pero tampouco é unha peli que diga que é mala, O sea, non sei como dicirte, como que me pasou un pouco sin pena nin gloria, non sei, pero é a miña opinión persoal. Pero logo, bueno, claro, tamén temas... Non me estou liando de peli, vale, estaba pensando, igual estou metendo a pata, estaba pensando noutra, non. Pero bueno, que tamén volvemos ao mesmo, non? Os temas e os espazos recurrentes, o sea, cando hai directoras, notas que ao final estamos revendo moitas veces os mesmos espazos, os mesmos argumentos por baixo, os mesmos... Que bueno, que tamén se abre o abano e hai moitas cousas que non, O sea, aí tenemos pois American Psycho e outras. Supoño que tamén cando o volume de directoras vayan ao aumento, tamén sairán un montón de tendencias diferentes, pero a idea de hoxe hai moitas que tamén de xeito sulagado se fai un proselitismo importante, non? O sea, bueno, esas temáticas, bueno, está aí, non sei, pero non é a miña favorita.
A ti gustouche moito? Moito. Fui incomprendido aquí. Bueno, ao final non quedou tan mal, pero sí que eu son moi positivos, pero a mí non me flipou tampouco. Sí, pero creo que Chirmais e eu opinamos máis como Sara que... Sí. Por certo, outra cousa que identifiquei, que igual vos lle dades unha volta, porque a mí non se me ocurriu, que pasa co tema de rascarse? Porque últimamente están saindo... O sea, estaba revendo as pelis para preparar isto, non? E tal, e dicía, joder... En Jennifer's Body hai unha parte de rascarse moi grimosa, non? Como que ela se ponga a rascar e ves que se vai facer sangue, non? E tal. En Titán, o mesmo, o sea, es que se ponga a rascar ata que se saca a placa de titanio por baixo de tal. Outra máis... Chega a traspasar aí a... Claro, e logo hai outra máis que non me lembro destas que estábamos preparando, que tamén ten un cuelgo do rascado. ¿Cuál? E non me lembro cal era outra, tería que revisar que non, eso non anotei, teño unha memoria de merda. Pero esa parte perversa do rascado, non? De asociar o rascado con algo... Eu creo que porque é moi efectivo, porque como é un instinto que temos todos, é algo como moi que pode ser como moi de ansiedade, moi de tirar, reventarse. Como revertir un pouco... O sea, levar a xente igual ao propio corpo, ¿no? O sea, sí, o sea, darlle unha cousa física, claro. Algún tipo de ansiedade, algún tipo de... No sé qué. Pensaba un pouco tamén o tema este de que son cousas moi anodinas que dan moita grima. O sea, eu equiparo cando ves alguén levantándose unha postilla. O sea, es que ves que quero dicir, é algo que esa persoa non vai morrer, non lle vai pasar nada. Pero se alguén se está levantando unha postilla ao teu lado, é como, para, non? Identificar ese escozor. Non sei se irá por aí, o sea, haberá que ver, porque agora me rayei con ese tema, buscarei máis referencias, non? Pero sí que vin en varias, non? Esa que tamén o rascado, claro, ten algo de compulsivo, non? Claro. Pero, hostia, é curioso, non? Porque sí que o vin en varias sitios, sempre usado dun xeito moi agobiante. Agora, sempre que vexo un filme vou estar pendente. Sí, no, pero imagino que xa eso, ¿no? Darlle un corpo ao terror, ¿no? Darlle unha fisicidade, ¿no? É curioso como funciona o cerebro humano, non? Podes estar vendo nunha peli como acaban de decapitar a 2 persoas ou como acaba de abrir alguén en canal, pero logo, se está rascando. Sí. No, esa que temos unha mente curiosa, a mí polo menos pásame, non? Sí. É igual que poden acabar de morrer 400 persoas e de repente meten un animal e tío, o can non lle fará nada, non? Ese momento de o can non. Acaban de palmar 50. Claro, pero que estás aí e dis ti, pero can non. Pero esta xente máis de jato, non te preocupes. Bueno, había non sei en que vídeos puñan o meme este, era un corte de Ibai tal, ¿no? É dicir, a seres humanos sí, pero al perro no. Claro, ese rollo, ¿no? Ese rollo. Sí. Home, a min pasoume vendo... ainda estaba estudando audiovisuais e puxéronnos de Fran Yu, o tipo facía documentais bastante incómodos. E fixo un de o sangue das bestas. Sí. Creo que me marchei os 5 minutos e medio de clase, sabes, en plan de falando co tipo, en plan de mira, profe, en plan, aprecio moito esta grande obra cinematográfica, marcho, ¿no? Pareceme, bueno, pues empatizamos mazo cos animais, non? Vemos como un rollo inocente, como unha cousa moi insusto tamén. Aquí vendo, vale, que as mortes de seres humanos son ficción e tal, non? Pero vendo o Holocausto Caníbal, hostia, un par de momentos. É que non vin o Holocausto Caníbal, nunca vin, porque non... Hai un par de momentos con animais que son absolutamente terribles, unha falta de respeto. Que son reais. Eu creo que ao nivel de que... O sea, este pacto coa ficción que faz, ou así, ¿no? Cando ves un filme. Cando tú sabes que é ficción, ainda o toleras, ainda que te impresione, pero que te xa non me meto en animais matados de verdade. Digo que non há perigo, o sea, que decir, e de feito nos filmes a día de hoxe está terminantemente prohibido facerlle calquera mal a un animal. Pero, joder, estos filmes... Lembro que non me lembro como era, unha película destas malas con avaricia, non, de muller perversa que quere destruir unha familia, non me lembro cal delas porque 450 que saíron todas nos 90.
desto de, rompe familias, malvada, dese rollo, ¿no? Dese rollo. Que desprecio profundamente ese tipo de filmes, por cierto, igual que Instinto Básico, desprecio profundamente ese tipo de filmes. Instinto Básico, hai xente que di que é un neo-yalo. Sí, bueno, que se o mesturas con un montón de misoxinias, sí. E claro, o tema é que non me lembro que película deste corte era, pero que xa morrer alguén, xa non sei que, xa non sei canto. E de repente chegan aí a casa e non sei se se pon a buscar un gato ou un coello, non lembro moi ben, que era como a mascota da familia. Ajá. E non está. E ti, non, por favor. O sea, o gato non, o coello non, e estaba fervendo nunha pota ou algo así, non? En plan de que o deixa ali como rollo mafia, non? Rollo aviso de tal. E das cosas máis, o sea, non lembro nada da película, non lembro o nome, non lembro cando a vin, sei que era pequena, e aquilo foi como o coello, o gato fervendo dentro da pota. Tiña dúas tal, hai unha que penso que se chamaba Guerra dos Rous, que era de... mítica, sí. De Michael Douglas e Catherine Turner, ¿no? E hai un momento en que o filme suxire que ela lle dá cociñado o can que el amaba tanto e non sei que, ¿no? E hai inmediatamente un plano no que te mostran o can que está vivo, ¿vale? Pero en plan como dicindo, non chegamos a tanto, ¿no? Aquí non se matan animais. E se sabe si eso originalmente ia ser así, e de repente chegou a produtora e dixo, plano recurso do can xogando feliz. Bueno, pues ten así un humor moi negro. A última vez que vin unha cousa de tal significativo foi en Sitges, o ano pasado. É o filme este dos inocentes noruegués. Teño moitas ganas de ver ese filme. Vale, pues non vou explicar moita tal, ¿no? Pero que dicir, hai como varias mortes, non moitas, non hai un body count moi elevado, pero sí que os hai, ¿no? Hai que lembra agora, eu lembro 2, 3 mortes, 3, 4, ¿no? Pero hai unha morte dun animal, ¿no? Que até non sei se non é a primeira morte que... imagino que comezan a experimentar as súas habilidades e tal. É a primeira morte. É a primeira morte dun animal. E parte da xente saindo da sala, Isto, tío, pues, cando acabas o filme, pues, se cargaron a... non sei, dice... E aquí é evidentemente falso, non é o holocausto caníbal. Que o holocausto caníbal é terrible. Claro, pero aí partemos, igual que me pasou a min co sangue das bestas, non sabes que o que estás vendo é real. Claro, quero dicir, isto ademais sabes que é real porque está grabado nun matadoiro de París. É unha metáfora da Guerra Mundial, o sea, o tipo tampouco se esconde moito o tipo de documentais que Fran Yu esa historia, non te pretende incomodar, igual que fixo de... el Hotel de los Inválidos, creo que se chama, que é o único que ves é xente tullida, non? Pola guerra e tal. Entón te pon especialmente incómoda, pero que a mí me dá como un... eso de deixar de ver, e da que sei que é unha ficción. Pero estás tocando un animal. Claro, no caso do holocausto caníbal é que é tal a falta de respeto, non? E a pouca importancia que lle dan aos animais, non? Que como... están aquí para o noso divertimento, entón hai un primerísimo plano dun apuñalamiento aquí sabes, o momento da tartaruga que, pero vamos, brutal, o do mono que aparte que utilizaron a dous para que estén asesinando un animal o xeito de facelo como que en isto está o noso servicio vamos gravar como de todos modos aquí hai tamén hai unha cuestión, hai dúas cuestións, non? Hai unha cuestión moral no caso do holocausto caníbal que é moralmente reprobable. Esa producción, en fin. É moralmente reprobable, tú estás asesinando animais, sangue frío para facer un filme mal, non? E depois está o grado de veracidade, o sea, o feito do grado de ficción que hai no tal. Antes de facer de gravarmos e tal, estaba falando da serie esta de O.J. non sei que estaba vendo, ¿no? De O.J. Made in America, ¿no? Que estaba gustando moito e tal, ¿no? E ostras, estiven a piques de quitala nun episodio, porque había, digamos, como cenas de morte reais, o sea, e entón era en plan, hostia, non estarei eu acostumado a ver na ficción 50 millóns de mortes, pero que claro, é ficción. Cando ves unha cousa que non é ficción e tú sabes que non,
Que hai un pacto aí. En plan, eu só non podo con eso. A min pasa, quero dicir, eu nunca vin... sempre sorprende a xente, non? Eu levo sen comer animais moitísimos anos, moitísimos, xa non sei se vai a 12, 14. Estos típicos documentais, non? Que a xente di, pois eu fíxeme vegana despois de ver Erlins ou despois de ver tal, non? Eso me digo mesmo, que había un montón de peña, non? E claro, nos centros sociais e tal se tenden a facer proxeccións de algúns destos e tal, sempre digo, se queredes poñer poñedo, eu non vou vir a ver. E dice, pero es vegano, xa precisamente, o sea, nunca o vin, nin o quero ver, o sea, precisamente non me fago cargo, o sea, non como animais, non me fago cargo disto e non quero velo. É do máis terrorífico que vin na miña vida. Claro, é que eu creo que ha de ser, pois eso, o sangue das bestas pero actualizada a un nivel neoliberal moitísimo maior, o nivel de efectividade capitalista moitísimo mellor e polo tanto de menor sentimento. E a pesar de que me encante defender os dereitos dos animais, cosa coa que estou a tope, retomando o tema das mulleres no terror, por certo, así, a modo conclusivo, que como credes que vai ser a tendencia? Vaise manter? Vai aumentar? Van sair novas realizadoras? Eu penso que sí, que aposta de futuro, que non é unha moda. O sea, a nivel de realizadores, eu creo que xa están aí un pouco e eu creo que se consolidarán as que xa están e surxirán. Se o vemos ano tras ano en Sitges, por exemplo, que cada vez hai máis. Sí que é verdade, que en festivais estase, por exemplo, creo que este ano ademais cadrou que a Palma de Ouro e o Premio de Berlín o levaron dúas mulleres. De feito do Corno levou, non sei se foi a Palma de Ouro, pode ser, e agora non me lembro do nome, a moza esta catalana que fixo esta ficción, non ficción, bueno, de payeses e tal, levou o Premio de Berlín. Creo que sí, creo que... Bueno, como que o sentimento xeral, eu creo dentro das mulleres do audiovisual é que estamos un pouco a tacona de ser musas, ¿no? Que nos apetece contar as historias, cada vez ves máis ese papel, non? De mozas que din, non quero ser actriz, quero ser directora. Que tamén está a tope, o sea, a tope coas actrices e todo iso, pero como que antes teníamos un papel máis limitado, nas partes técnicas costa moito meterse, non? Porque quitando a montaxe, porque a montaxe sempre se entendeu como algo de mulleres, non? Polo tema este de que traballo visible, non? A creación de personaxes máis imperfectos. Ese tema tamén, que non todas as persoaxes... Claro, ¿no? Idealizable, digo, mulleres idealizadas, non? Normalmente por homes. Xa o que é o aspecto técnico, creo que as mulleres, así como vemos, por exemplo, no terror, as mulleres estiveron relegadas, digamos, aos aspectos menos visibles do asunto, o sea, non son realizadoras, ¿no? Sempre un director e un tal. Feito na montaxe se metía porque o comezo se montábase físicamente, non? Pegando o negativo. Alguén nos estudos de Hollywood no seu momento pensou que eso era parecido á costura. Claro. Por iso o campo da montaxe, por exemplo, sempre tivo maior presencia feminina. Pero xa hai anos, quero dicir, por exemplo, Tarantino toda a vida currou cunha montadora e hai directores moi famosos que sempre traballaron con mulleres montadoras. Claro, o sea, os máis míticos traballaron con mulleres montadoras. Pero sí que é verdad que en aspectos técnicos, como cámaras, como directoras de fotografía, como realizadoras e como directoras, sí que a presencia segue sendo unha presencia a hostia de desequilibrada, sí, completamente. Claro, dende radio, estamos en radio, non se ve, estaba facendo temita da balanza. Nos facemos movidas así constantemente. Mira isto, mira isto. Claro. É o que ten un medio auditivo e non audiovisual. Pero sí, eu creo que sí que se está comezando e que se fai moita forza tamén en equipos de mulleres, é dicir, porque cada vez están saindo máis tándems, non? Que xa non é a figura illada, sino que xa hai directoras que traballan con guionistas mulleres, que traballan cunha directora de fotografía e fan ese triángulo importante, non? Para xerar as producións, que se mantén no tempo, non? Porque ao final sí que era un pouco... o das directoras tiña un pouco ese tema paracaidista, non? De que eran equipos formados, de repente, pum, chegou unha directora. Non había esos equipos de mulleres formados, non? E agora cada vez sí que se ve máis que se repiten en producións as mesmas equipas, na parte creativa e técnica hai máis mulleres.
Sí, claro, mulleres estaban sobre todo, bueno, en vestiario, en vestiario, maquillaxe, perruquería, sabes, claro, que podes, digamos, asociar o papel dunha muller. Sí, o son, fotografía tal, sempre homes, claro. E dai que estivera eso técnicamente montaxe. O caso de Debra Hill, non? Sí, pero Debra Hill, por exemplo, Debra Hill... Pero sempre está como da man, non? De John Carpenter e tal. Sí, home, sempre hai excepcións, quero dicir, igual que, como se chama a de... Joder, como teño a memoria. A da peli dos surfistas, Dos surfistas? Sí, que logo fixo a do helicóptero. Catherine Bigelow, por exemplo, claro, hai excepcións. Tamén, Catherine, joder, le llamaban body. Los surfistas nazis merecen morir. Sería grandioso que esa película tivera feito unha muller. É malísima, pero teria sido grandioso que estivera feita por unha muller. Pero Catherine Bigelow como directora de acción, joder. Claro, é un pouco como conclusión. Lino hai un tempo e me pareceu unha idea moi boa, que eu creo que a igualdade nese campo chegará tamén cando teñamos o dereito de ser mediocres. Sabes? Quero dicir que ao final o que acontece sempre é que te saen que son unhas cracks, porque, joder, as películas que están saindo de mulleres que son boísimas, que son as tipas increíbles, que claro, que se poden permitir iso de seguir producindo, ¿no? De seguir facendo. Pero é que falabas ao comezo do programa, de chegas aquí, tes unha oportunidade, se non das aproveita o pepinazo... De todos modos, non pensades de algún modo, por exemplo, eu cando fixemos o mes da muller no terror no ano pasado e tal, e vendo un pouco, aprendendo, en realidade foi o ano pasado que vin en plan, digo, joder, isto é demencial, non? Hai como unha especie de que elas foron introducidas como mediocres, agora se exixe delas que teñan unha calidade, e en todo caso agora o terceiro paso é que haxa esa diversidade, non? Porque na historia do cinema de terror dirixido por mulleres nos anos 70, pues comezan con eso, con Corman ou non sei que, bueno, pues son filmes modestos, rudimentarios, algún non especialmente tal, incluso nos 80, inicios dos 80, tes o que sei, Jackie Coman, non sei que fai cinema exploitation, pero moi demencial, e incluso machista. En plan, que quer dicir, cunha visión non diferente, digamos, ao que sería un director masculino, tal. Entón, quizás, digamos, a terceira fase é simplemente normalizar a historia. O sea, hai xente que fai ben, hai xente que fai mal, e hai xente que tal, non? E aquí é onde podes entrar no dereito a tal, pero que eu creo que digamos, aí dame a sensación de que o ciclo é ese, non? En plan, cando entran, as merdiñas, non? Que fan a porquería. Cando se establece un pouco de que, bueno, é importante que as mulleres tal, se lles exixe, bueno, unha excelencia que non se exixe a contraparte, non? E, bueno, o sea, a normalidade que ao final pode facer pues cosas boas, máis. Sí, quero dicir, ese dereito a mediocridade, quero dicir que de 200 directoras que saian, posiblemente pasen a historia do cinema, pois como pasa cos homes, non? De cada 200 directores que hai, haberá 3, 4 que pasen a historia do cinema. Creo que tamén temos ese dereito, non? É así de simple, temos dereito a mediocridade. Claro, por eso temos ese dereito a mediocridade, non? No momento en que haxa centos de directoras realizando, algunhas pasarán a historia do cinema como con realizacións boísimas ou non boísimas, pero rompedoras no seu momento, ou non rompedoras pero con algún aspecto técnico curioso, e outras non. O que está acontecendo para min é que é ese problema, non? De que se exixe unha excelencia moi por riba dos homónimos directores, e que hai películas dirixidas por directores que xa sabes que son unha morralla e que se producen como propia morralla, e eso tampouco está normalizado. Non é... Bueno, creo que os vindeiros anos ainda nos van levar algunha sorpresa.
Pois, bueno, deixámoslo aquí, entón. Eu seguía falando... Sí, a verdade, super interesante. Pero tens que estar por aquí en breves. Vale, de feito, vamos... Había uns temas máis a elixir que quedaron aí no... Sí. De feito, bueno, vamos cortar isto, vamos entrar na... Vamos por a pausa esta comercial que facemos tal... E volveremos, pero vamos, volver cando que é, o sea... Bueno, obrigada, voltarei. E nada, eso, pausa comercial. EA Sports, it's in the game. Pero sempre nos matan na mesma pantalla. Pero sempre nos... Queres saber que ocorre no mundo dos videoxogos? Pois cada semana tes unha cita con Sara, con Ana, con Juan e comigo. Somos a Gruta de Guizamaluque e prometemos que nunca imos fuxir a Andorra. Príncipes azuis e falando unha flor que perfora caparazón. Bon, estamos xa na conclusión deste capítulo 12 da terceira temporada de Maldeón. Non era 11. Non, 12. E entón, bueno, a ver, xeralmente facemos, nos alongou un pouco o programa, porque a verdade que a discusión, a conversa era bastante interesante e tal. Normalmente facemos o bloco de recomendacións, mes e prevencións. Non o vamos a alongar tanto, pero sí que non queríamos deixar pasar a oportunidade para preguntarlle a convidada pois, 3 recomendacións, xa que estamos positivas. Bueno, filmes que ela recomendaría, non? Entón, A primeira recomendación, aproveitando que estamos no mes da Muller no Terror, creo que xa se lle dedicou un programa, pero bueno, Titán, de Julia Ducournau, pareceume do millor. Claro, que acontece? Que non a encadraría exactamente en terror, non sei onde poñer esta película. Xa é complicado, non? Precisamente por iso... Drama, tamén... É unha película moi interesante, altamente recomendable. Ceviche Crudo, a primeira película da realizadora. Titán non te vai decepcionar. Ademais, bueno, estéticamente preciosa. Ademais, é unha pasada como está gravada. A narrativa da película, sí, métete dentro. Non teño ningún pero como está feita, é unha pasada. É desconcertante, ten ese punto tamén. Ducournau creo que relé moi ben a Cronenberg, que non tenta ser unha imitadora, non tenta ser herdeira de nada, e a vez fai algo que me leva a un dos meus directores favoritos, pero ademais feito por unha moza, entón moito mellor. Onde vai parar? Ángel odia Cronenberg. Bueno, non o odio, non son un fan, pero... E do fillo... No. Fixemos todos, cando xe tiso do fillo, amarra o poni. O fillo de Cronenberg. Ahora por crear polémica. O sea, os dos filmes que ten o fillo a mí non me disgustaron, o único que, bueno, todos os que aman o pai odian o fillo. Sí? Sí, tenta ser un mini yo, non? Sí. O sea, non funciona así, non? O de facer películas non é hereditario. Non quere ser o novo Cronenberg, e pensaba, joder, que xa está o fillo para ser. Sí, pero non. Bueno, habrá debate, non? Aí estamos, ves? Claro. Entón, nada, me refírome que distanciase de Cronenberg argumentalmente, distanciase de Cronenberg nos espazos de terror, distanciase de Cronenberg de moitos xeitos, pero é unha proposta hostia interesante, tanto visualmente como argumentalmente. Si ten ese punto que te deixa bastante descolocada, pero por outras causas. Adorei ese filme. Segunda recomendación, algo así máis clásico. O sea, a idea é algo contemporáneo, algo clásico e algo local. Entón, algo clásico sería Os ollos sin rostro, de Fran Yu. Para min un peliculón. Está moi ben gravada. Pareceme increíble como dun folletín, dun libro enano e de baixa estofa que vendes nos quioscos. Alguén pode facer unha realización tan boa. Moi elegante, moi ben gravada, coas partes máis explícitas, porque a min gustame que haxa partes explícitas. Peliculón. Foi
Na lista particular que temos foi o cuarto filme do que máis gostamos de feito. Si, cuarto de cantas levamos de 79. A cuarta de 79. Por curiosidade, que está diante? A primeira de todas. Bueno, a terceira, a segunda e primeira, se a cuarta. Vale, pois a primeira, The Night of the Hunter. Ajá, vale. ¿No? Isto foi cando convidamos aquí o Carlos Ares. Sí. A segunda, Onibaba. Uf. A terceira, contra a miña vontade, pero... Cando remarcas... Filmón absoluto. No, quero dicir que a verdade é que vela con eles tamén fíxome valorar un pouco o filme, que eu só non o valorado tanto. In My Skin. Under the Skin. Under the Skin, eso. Gustoume, pero algo de Skin. Teño un problema con esa peli, que creo que ao final desa película funciona perfectamente o mecanismo de disciplinamento de corpos. O final da película. Creo que vai, bueno, que volvemos a mesma temática, ¿no? Da mirada masculina e do disciplinamento de corpos. Ao final opera. Non me parece para nada mala peli, O que pasa que me fodeu, o final, fodeume. Ao final o corpo se mira a si mesmo, máis que eu a primeira vez non está mal como selección, pero bueno, os ojos negros te gustaba máis que algunha delas, é dicir. A primeira vez que vi Under the Skin non me gustou moito porque recentemente lera o libro e en comparación, sí. Pero é moi distinto. Sí, é moi distinto. De feito, brutal, o sea, estiveste explicando que é o libro e hai como un trasfondo moito máis amplio. Sí, non, claro, o libro é que o libro é algo excelso. O libro é ler o libro antes de ver a película nunca é unha boa idea. Claro, pero logo volvín a ver a peli recollín os matices, gustoume moitísimo a peli. Quen fai tempo que iban facer unha serie ou algo así, igual se basean máis na temática do libro, ¿no? Pode ser, porque hai moitas cousas aí que, bueno, en a peli van un pouco máis a... Eso pensaban os de The Walking Dead. Hostia. A terceira película a nivel local, non porque me parece atá, pero bueno, por simple cariño, A matanza caníbal dos gárrulos lisérgicos. Tenas todas, vale? O sea, é unha película bastante deleznable en moitísimos aspectos, o sea, quero dicir, técnicamente deleznable, actoralmente deleznable, ten un punto misóxino, o sea, ten todas esa película, ten absolutamente todas. Sen embargo, non podes evitar vela con cariño, e creo que para o que foi o terror e o audiovisual galego, pois foi un exponente curioso, alo menos, de toda a xente que se conxugou para facer esa película, que logo fixo outros proxectos. E bueno, ademais é a única peli do director, de Blanco, que morreu ao cabo duns anos e non puido facer nada máis. Pero claro, escoller peli sempre é complicado, entón, bueno, parece unha boda, non? Unha nova, unha bella e unha local. Bueno, unha boa selección, en realidad, claro. Bueno, pois dito isto, como non falamos xenéricamente do cinema e tal, non hai repaso ao ranking ni nada. É unha cousa máis. Se alguén lle interesa, para min unha metáfora moi boa do papel das mulleres no terror, tanto como monstras, o sea, como seres ameazantes e representacións, como cando comezan a dirixir terror, creo que se pode condensar coa canción de Las histéricas somos lo máximo de Liliana Felipe. Por aí vai. Las histéricas somos lo máximo de Liliana Felipe. Non coñeces esa canción? Non, pero igual é a pausa musical que temos. Hai que poñer. Pois esa canción o trata todo, sabes? Las histéricas somos lo máximo, finas divas arrojadas al diván de Freud y de Lacan. Hay Segismundo, se te escapa de las manos el orgasmo clitoriano, cuánta vaginalidad. Vale. Creo que resume moi ben parte do tema das mulleres no terror. Retroactivamente esta vai ser a pausa musical. Xa escoitastes esta canción. E nada, o único que nos falta é saber, bueno, xa agora entramos en marzo, volvemos ao noso formato máis ou menos habitual, máis machiros, máis festa da mangueira, máis da festa da mangueira, sí. E nada, e entón
Es tú, Churi, quen... Vale, pois sí, está dirixido por un home, o seguinte filme. Teño unha opción tamén dirixida por unha muller, se preferides, porque acabarán caendo as dúas probablemente. Escolla que queira. Entón, pois bueno, pois venga, unha dirixida por unha muller, entón facemos aí un... Esto é como funciona a presión de grupo. Sí. Bueno, é que acabarán caendo as dúas, entón non teño problema. Veña, pois a seguinte vai ser Evolución de Lucille Halilovic. Aquí non me vedes, pero sei que hai algo así, nos iramos para mirar a Miguel. Lucille Halilovic. Vale. Que si en Sitges viches o último filme dela e botaches unha boa sonaca, non? Sí, non fun especialmente fan do último filme, non sei, tampouco non vi nada anterior dela, así que a saber. Pero sí, a última gustoume un pouco. Bueno, pues Evolución de Lucille Halilovic. Halilovic. Sara, cando queiras? Estaba cotillando. Bueno, dependendo cando gravedes de disponibilidade, eu podo vir aquí a esbardallar. O sea, de feito, en un programa random esbardallo máis a gusto porque non teño que contar a miña pedrada. Esbardallo con gratuituidade. Esto me lembra a cando era eu nova e saíra aquela... esas cousas terribles. Ese é o noso... O noso programa basase nisso. Vexo que un pouco patrón. Sí. Entón, eso, cando queiras, se queres vir a semana que ven, pues vente. Sí, foi un placer, a verdade. Nada, queren deixar de ser a festa da Mangueira aquí en directo. Temos que cumplir o cupo e non sei quanto. Cara, cuota. E as subvencións? E mi paguita de xoros? De que vais? A ver, e a nosa subvención, e a nosa paguita de xoros non existe. É todo un drama. Teito de cristal. Pois, nada, Evolución, Lucille Halilovic. Película con poucos diálogos, grabada en Lanzarote. Sí. Non a vin, acabo de mirar en Google. Sí, a ver, é un filme curioso. Bueno, pois teño medo. Eu teño medo. A outra opción que tiña, directamente non tiña diálogos, entón... vos queixedes. Bueno. No, pero garda pa outra. Sí, nada, vai, a seguinte vai. Vou reducindo os diálogos. Eu vou ter unha atrapallada, en serio, a próxima que... que será o meu papel. Pois, nada, este é o filme. Vémonos, se todo vai ben, a próxima semana, que xa sabedes que temos, bueno, un tipo de problema de axenda e moidas así. Somos working class e ao final non sempre podemos gravar cando queremos. Podemos contar o... Sí, bueno, a todo isto igual falamos dos Oscars e dos Mestre Mateo, querías dicir? En directo, en Twitch, quizáis, non? Sí, non sei como funciona eso, como cosas de xovens, non tal. Pero casi prefiro mal de ollo. ¿Sabes? Porque en serio estou vendo dos Oscars e non mola tanto, en calquer caso xa anunciaremos, iremos falando, tal vez participemos con outros compañeiros do podcasting galego e tal en temas de dos Oscars e dos Mestre Mateo e pouco máis, está, non? Abrazo a todos e todos por parte nosa e vémonos no próximo no capítulo 13 de esta terceira temporada. Hasta logo. Pues nada, vémonos na seguinte. Veña. Unha aperta, encantada de estar aquí con vos. Moitas gracias. Vostedes acaban de escoitar Mal de Ollo Podcast.